Pois moi boas tardes a todos, son as 8:30 en punto desta tarde de eleccións municipais en toda España, pero a nos decir un gran día tamén para Valdeorras. E temos no estudio de novo a Raquel, estamos Raquel e eu conducindo este programa, temos a Alex nos controis, está Humberto no apartado técnico e temos un invitado, un xornalista en ciernes e veciño do Barco que tal? Bueno, pois aquí Isaac Cruz, ademais de saga xornalística, non? Saga xornalística, efectivamente. Que vos pasa na familia, Raquel? A familia Cruz. Bueno, despois falaremos un pouco con Isaac, porque ademais foi a primeira vez que votaches nunhas municipais. Tes un proxecto no que tes unha web na que fixeches seguimento, non? máis ou menos. Mais ou menos, bueno, unha web, un Facebook, sí. Bueno, vimos por aí unhas cousas de datos que foron moi interesantes, pero bueno, logo entraremos, se vos parece. Imos simplemente a saudar a xente e explicarlle como vai ser un pouco día, vos parece? Sí, efectivamente. Adiante. Bueno, pues comezamos agora, imos a ter 3 desconexións, aparte de estar en streaming, en directo dende Facebook e a web de Somos Comarca para todos vostedes, imos estar tamén en directo en Onda Cero con 3 desconexións, verdad, Raquel? Efectivamente, xusto 10 minutiños antes das 9, 10 minutiños antes das 10 da noite e 15 minutiños antes das 11 da noite será pois o espazo que nos concedeu Onda Cero para contar ese resumo que imos facer, porque o resto do tempo imos estar aquí, así que imos ter a información máis de man non se pode, máis en directo de actualidade non se pode. A verdade é que non nos van mover de aquí ata que teñamos resultados, que para eso viñemos, non? Efectivamente. Para eso viñemos e levamos aquí todo o día preparando tamén gráficos, preparando información, preparando vídeos para poder achegarles como lles levamos contando toda esta semana a información, a xornada electoral dunha maneira diferente. Se vos parece, comezamos con datos de participación, que xa os temos algúns datos, de feito temos algún que é definitivo, pero bueno, os que tes tú, Raquel, son como das 6 da tarde. Efectivamente, o último avance que se deu foi ás 6 da tarde e bueno, a esa hora xa podemos dicir que con referencia aos datos registrados nas pasadas eleccións do 2015 podemos dicir, como dicía, que o electorado está acudindo ás urnas a exercer o seu voto casi na mesma proporción, podemos dicir, casi na mesma proporción que se registraba nos anteriores comicios, pero con excepción. Xa podemos dicir que no Concello de Larouco se registra algo máis de 10 puntos porcentuais por encima da participación registrada no ano 2015, unha tendencia que xa se ven marcando dende que comezaron os registros, que se fixeron públicos os primeiros datos de participación ás 2 da tarde, xa se veía esas 2 da tarde, xa se veía que o primeiro registro era de 7 puntos porcentuais por encima e agora estamos a falar de 10 puntos porcentuais. En Carballeda de Valdeorras, pois outro tanto do mesmo, é outro dos concellos que conta con aumento de electores, registra un aumento de 4,52 puntos porcentuais con respecto aos resultados dos anteriores comicios. E, polo contrario, podemos dar un dato negativo. En Vilamartín xa podemos falar de 5,50 puntos porcentuais negativos por debaixo dos datos de participación do 2015. Creo que, bueno, isto tamén ofrece un pouco o panorama que estamos a vivir en Valdeorras. Sí, esa baixada de participación un pouco extraña, porque eu sempre consideraba que as eleccións municipais eran as que incentivaban máis a participación e neste caso, bueno, é difícil superar tamén a participación das últimas xerais. Temos algúns datos para comparar porque bueno, foron unha excepcionalidade en participación, ¿no? En participación, efectivamente, a xente acudiu ás urnas como nunca, non como nunca, pero sí verdadeiramente foi un resultado moi halagüeño. Tamén pretendíamos, así os dicían os candidatos, que se repetira, que agora mesmo tamén a xente pois acudira a votar ca mesma intensidade que acudiu fai un mes, pero polo visto parece que non é tanto, non chegamos a tanto. Bueno, que dúas eleccións nun mes tamén... Eso tamén pasa factura, sí. Pasa factura, pero cando teñamos datos definitivos retomaremos os datos de participación e antes de comezar concello por concello a facer un repaso, imos contigo, Isaac, a túa primeira xornada votando e contando, ademais. Sí, bueno, pois aquí, aventura, a ver aventura. Bueno, como foi esa experiencia de votar para unhas, porque xa votaches nas xerais, non? Entendo? Sí, votei nas xerais, efectivamente. E estas son as túas primeiras municipais, hai unha sensación diferente? Non especialmente, quizáis ese punto de máis cercanía, de coñecer mellor os candidatos, de... Además, ti coñecíchelos ben, porque fixeches fixe unha serie de entrevistas que para a universidade
bueno, pois sí, pero comparado coas xerais non é diferente tamén, porque bueno, precisamente falaba Alfredo esta mañá cando foi a votar de que nas xerais había un componente ideolóxico que nestas eleccións, nas municipais, non está vendo, e por eso tamén pode ser unha explicación de que baixa a participación. Por eso que son eleccións distintas. Quizáis nas municipais sí que se ten máis en conta a persoa. Sí, bueno, é menos o mellor o partido, é máis o rostro, sí, etcétera. Bueno, se vos parece, imos comezar porque na desconexión ao mediodía, se xa nos seguiron, saberán que intentamos ofrecerles uns vídeos que fixemos de todos os candidatos votando. Bueno, estivémolos preparando. Imos aproveitar esta primeira parte do programa na que aínda nas mesas electorais, como saben, comezan a votar, comezan a recontar polo voto europeo, non? Que é un resultado que vai estar embargado ata as 11 da noite, que cando pechan as mesas en Italia, creo que. Entón, hasta as 11 da noite non imos a poder saber ese reconto, pero hai que contar antes, porque en Europa son moi madrugadores. Entón, nos van a ter aquí hasta as 12 da noite agardando por resultados. Si vos parecimos a comezar co barco, vendo os vídeos dos candidatos, como os gravamos votando esta mañá e lanzando unha mensaxe aos seus conveciños. Es que Guillermina no está nada en estas cosas. ¿Quién es este? Mira, qué maja. Y Víctor, Víctor, podrías haberme llamado. No, podías te los pagado tú. Pues claro, ¿no? Haberme llamado. ¿Qué te acordás? ¿Que ibas a por café? Señora presidenta. A ti cuando te digo no sabes. Alfredo. ¿Tú quieres salir, María del Pilar? María del Pilar, ¿quieres salir? A mí me da igual. Pues siéntate, si quieres salir. Pero que canto, era un 6, pero can que salga. Ahí está. Papi tiene que salir. Número 183. Muy bien. A ver, una solicitada. Bueno, te sonríe como te lo creía. Yo creo que debes buscar poner la cabeza a la altura del plato de la salmón y las de Pues bueno, yo creo que como siempre, con total normalidad, aunque al principio hubo alguna mesa donde ya había gente esperando, pero bueno, la cosa va tranquila y yo creo que lo más importante de todo es la normalidad. ¿Cómo no puede ser de otra manera? Por lo tanto, a esperar. Se puede mucha participación. Pues no lo sé. Yo espero que sea como siempre, ¿no? Entiendo que no hay la presión de las pasadas elecciones, donde había una serie de componentes ideológicos que hicieron salir a la gente, pero bueno, me imagino que la participación estará entre los de las pasadas elecciones y la del 28 de abril. Por ahí andará. Aguado Galerías, Sabina. Nada, pues pasando un día muy agradable, haremos lo que hacemos siempre en elecciones, pasear por todos los colegios electorales, animar a todo el mundo a que venga a votar, además hace un día precioso, con lo cual pues el paseo es agradable y nada más, trabajando como siempre. ¿Esperas que haya mucha afluencia de votación? ¿Qué te parece? Bueno, me parece que son dos elecciones muy seguidas y a lo mejor la gente está un poco más cansada que otras veces, pero también me parece que el día invita. Quedamos mal, es que no hay votar. Ay, de verdad. Claro. Vale.
Vale, gracias a todos. Bueno, un segundo, disculpad un segundo. Entraba aquí una... Sodes máis periodistas que votantes. A ver, a jornada está sendo completamente normal, como ven sendo costumbre no barco. No barco creo, non recordo moitos problemas, casi ningún, durante as eleccións. Polo as mesas que eu teño controlado, que son toda a parte oeste do barco, pois está desarrollando normal, está votando un pouco menos que nas eleccións de fai un mes, das generales. Pero eu creo que co bon tempo que fai se nivelará, máis ou menos. É un domingo moi bonito, a xente pode salir a tomar un café e votar. Acabamos de escoitar, agora creo que sí, os candidatos do barco que nos contaban pola mañá mentras exercían o seu dereito ao voto e lles convidábamos a que nos propuxeran lanzar unha mensaxe aos votantes, aos veciños de Valdeorras, porque tamén é moi bo, chicos, creo que lle poñamos rostro a xente que nos vai a acompañar nos próximos 4 anos, sexa tanto nas cadeiras de goberno como nas cadeiras de oposición. Porque ás veces consta, non? Que identifiquemos os rostros das persoas, Sí, creo que quere falar Alex. Yo cuando iba a votar esta misma tarde, yo en este caso no voto en Barco, pero sí que me decían, yo sí veo al alcalde de Barco ahora por la calle, yo no sé quién es. Entonces, a través de estas iniciativas, pues se le puede dar esa visión de saber a quién estás votando realmente, porque muchas veces están los carteles, pero tampoco nos fijamos. Entonces, mejor verlo en iniciativas como esta. Bueno, moi interesante ver esos vídeos e comentaremos agora os resultados un pouco do barco, porque seguimos falando, verdad, Humberto, por encima do vídeo. Creo que estamos vendo como vota, non sei quen é, que non nos José Vila Sánchez. Ah, vale, do BNG. Está votando no Teatro Lauro Olmo esta mañá. E escoitámolo despois, vale, pois cando este lanzando mensaxes a nos calamos e deixámoslo escoitar. O BNG que confía en poder recuperar a representación no pleno do barco. Efectivamente. Imos escoitalo. Debe ser sempre foi. E a xornada electoral, bueno, por agora é tranquila, pero non sabemos que a xente maior ven despois cara a mediodía e a xente moza ven cara a tarde. Entón, todo está según o que é normal nestes momentos. Previsións, nós non facemos previsións, que de ser capaz de prever o futuro facíamos quinielas. Nós temos ideas, impresións, creemos que nós imos subir un pouco bastante. Como Dios dirá, isto é unha cuestión democrática e cada un fai o que cree conveniente para él. Sin máis, gracias por estar vos aquí e preocuparvos desto. Ben, pois escoitábamos aí a Vila Sánchez, Vila Sánchez, candidato do barco, e como temos pouco tempo xa para a entrada, se vos parecimos comentar moi rapidamente cales son as expectativas no barco. Nas eleccións de 2015 sacaron 10 diputados, creo que podemos ver en pantalla, Humberto, sacaron 10 diputados o PSDG-PSOE, sacaron 6 o PP e sacou unha riada. As cores, hai que decir do gráfico que son aleatorias, non saliu un PSOE azul, pero eu creo que a xente o entende perfectamente. Veremos como na de 2019, non? Efectivamente, a ver se o que dicía antes que comentaba Isaac, a ver se vuelve a tomar partido, ese partido do BNG se volve ter espazo na realidade do Concello, que é o que aspira tamén Riada a ter un poquinho máis de representación dentro do Concello e a ver que pasa cos concelleiros de PP e PSOE. Bueno, porque a maioría absoluta, bueno, está un pouco sustiña. Bueno, son sustiñas, son dous concelleiros, non sei como veste, Isaac. O máis probable, o escenario máis probable é que revalide a maioría. Pero son 20 anos, precisamente falaban os candidatos de que había desgaste. Pode que haxa sorpresas, non o sabemos, pero o máis probable, o escenario máis probable sí que sería que revalidase esa que se revalide, que Alfredo García volva a ser alcalde do barco. Bueno, como viron esos gráficos, iremos actualizando ao longo da xornada, iremos incorporando os datos e a proxección de escanos a medida que vayamos recibindo de mesas, poñendo a porcentaxe de escrutinio en calquer caso. E se vos parece, como temos aínda uns minutiños, podemos comentar, dime, Alex. 5 minutos, sí, é que en 5 minutos entramos en Onda Cero Radio. Nese ratiño lles deixaremos cuns vídeos. Primos comentar un pouco a Deputación de Ourense, que non o fixemos pola mañá, e
as perspectivas son, bueno, dende o punto de vista informativo, apaixoantes, porque non sabemos se o PP revalidará esa maioría absoluta na Deputación. Depende, en todo caso, de Ourense, o sea, Partido Judicial Ourense, ¿no? Ourense capital. En Valdeorras, por Valdeorras, consigue un diputado PP e un diputado PSOE habitualmente. Eu coa xente que o falei dixeron que é moi difícil que cambie ese resultado. Non sei se tedes algunha outra información. Sí, non, seguramente. Sí, porque están no resto de concellos de Valdeorras. Efectivamente. Hai que recordar que Manuel Baltar e o Partido Popular teñen a maioría absoluta na Deputación de Ourense por un único deputado. Entón se pode plantexar que necesite de alguna maneira pactar con algúns pues non sabemos, e con Jácome de Democracia Ourensana, e que aparte seguro que saben que en Ourense se presentan 15 listas. 15 listas, efectivamente. Que estamos a falar das 5 da Rúa, que son as que temos nesta comarca como maioritarias, pero en Ourense 15 listas deberían de poñérvolo Isa como proba nun exame. Di todos os nomes das listas que se presentan por Ourense. Imposible de aprobar. Pero sí que a clave vai estar en Ourense, en cantos concelleiros, bueno, en cantos votos, perdón, saque cada partido. No Partido Judicial de Ourense a clave vai estar en Ourense, que reparte 15 deputados. Que verdadeiramente esta primeira vez que se plantexa algo así, que sí, un escenario completamente novidoso, e creo que estamos moi expectantes por ese motivo, ¿no? Llevábamos moitos anos con un escenario que, bueno, se plantexaba sempre máis ou menos igual, e agora mesmo, bueno, é a primeira vez que se plantexa que pode cambiar. Claro, e a pesar de que hubo como unha política que se dixo de fichaxes, non? Por parte de Manuel Baltar e do Partido Popular Provincial para captar independentes, non? Neste caso Pinto Mila Martín regresa ao PP, en Tribes se foron ao PP, tamén San Xoán de Río, creo. San Xoán de Río tamén pasou do PSOE ao PP. Entón, bueno, é unha situación nova e veremos como evoluciona. Como vamos a entrar dentro dun cachiño xa en Onda Cero, imos a pasar ao seguinte concello, imos ver os vídeos de algúns dos concellos que visitamos esta mañá, decidimos deixar con estos vídeos porque nos imos regresar aquí a estudio para seguir falando con vostedes ás 9 en punto. 9 en punto, efectivamente. Entón, imos cos concellos da Rúa. Antes de lanzar os vídeos, si podes poñer aquí, imos ver o dato. O dato que temos, na Rúa xa saben que se reparten 11 concelleiros, a maioría absoluta son 6. Esta xustiña neste momento entre PSOE e BNG cunha coalición, e o Partido Popular ten 5 concelleiros. Agora mesmo 5, efectivamente. Pero claro, de 3 candidaturas pasamos a 5 candidaturas. Aí está a cousa. E con 2 que se poden considerar de centro-dereita, co cual veremos como repercuten no voto máis próximo ao Partido Popular, non? Efectivamente, sobre todo con esa con añadiendo ese Rúa. Con José Vicente Solarad, como dicíamos esta mañá, que entrou in extremis e presentou a súa candidatura con un total de 5, como dicíamos. Bueno, veremos, tamén falábamos esta mañá de que son 200 votos menos casi os que hai no censo da Rúa respecto do ano anterior, que nun censo de 3.600 é unha cifra importante. Bueno, imos ver esos vídeos da Rúa, veremos tamén os vídeos de outros concellos e regresamos, como lles dicimos aquí no plató, ás 9. José Vicente Soledad López. Mil gracias. Azul. Vamos. Blanco. Ok. Muy bien, Pito. Gracias. Venga. Chao, buen día. Saludos. Pues bueno, afortunadamente tenemos un día maravilloso climatológicamente, y yo creo que además acompaña esta fiesta, que es la fiesta de la democracia, y sobre todo cuando se trata de formar la corporación municipal, que es la casa de todos. Entonces yo tengo la impresión de que va a haber una importante participación, dado que están muy disputadas estas elecciones. Concurrimos 5 candidaturas, y bueno, no digo que Dios reparta suerte, sino que cada uno obtenga el apoyo que entiende que merece, y por mi parte yo diría lo que una vez afirmó Pío Cabanillas Gallas ante unas elecciones también muy disputadas: la cosa está tan difícil que no se sabe quiénes ganaremos. González Albert Marín 420. As dúas, sí.
Sí. Sí, 420. Y hablando. Muy bien, gracias. A xornada electoral vexo a ben, creo que se está desenvolvendo con normalidade, esperamos que se desenvolva con normalidade tamén o resto do día, que a xente da rúa participe masivamente nestas eleccións, que cuanta máis xente vote sempre mellor para o Concello, e nos esperamos ter un bon resultado baseado no traballo que fixemos, esperamos bueno, pues que a xente este satisfeita co traballo que fixemos e que eso se repercuta nas urnas. Martínez García Manuel. Medio de piquín e medio de nada. Vota municipales, vota europeas. Bos días. A mañá é fresca aquí na rúa, pero iso non nos impediu levantarnos con ilusión para exercer o noso direito a voto. Ao cal vos animo a todos a exercer ese direito que tedes polo noso Concello, pola nosa Europa. Algo nervioso, sí, porque é a primeira vez que me presento como candidato á alcaldía da rúa, pero iso non me vai quitar as gañas de traballar. Ánimo e exercede o vosso dereito, acercádevos ás vosas mesas. Fernández López, Álvaro José. 233. 233. Sí. Vota municipales. Todo bien. Espera. Sí, no pasa nada. A ver, non hai prisa. Dale. Os que están atrás de votar. Y europeas. Buenos días, acabo de ejercer mi derecho al voto, ya podéis imaginar por quién he votado. Esperemos que todo vaya bien, parece que hay una alta participación, el día nos acompaña, es maravilloso y bueno, aquí seguimos con ilusión, muy tranquilos porque hemos hecho un buen trabajo y esperemos que dé un buen fruto. Muchas gracias. Fernández Gudiña Luis. 148. 148, Fernández Gudiña Luis. Suerte. Pois un día como hoxe, nesta xornada que estamos a vivir, estáse desenrolando con total normalidade. Eso é bon, non? Para que a xente se anime e veña a votar pois tan pronto como lle sexa posible, non? A verdade é que nos levantamos con moitas ilusións, con moitas ganas de poder seguir traballando pois, en favorecer o noso Concello. Temos un programa, presentamos un programa estes días que creo que é o mellor de todos os que se presentaron ata agora. E, bueno, o que queremos é eso, construir a rúa que todos queremos. A nosa ilusión e a nosa forza ben dada tamén pois, por o traballo feito durante estes últimos anos. E eu que quero desde aquí é animar a xente a que un día como hoxe que veña a votar e que o faga pois con eso, con responsabilidade, sabendo que digamos ten unha opción, que é a opción do Partido Socialista, que creemos que é das mellores que se poden votar ou das que se poden votar, pois en este caso nunhas eleccións como estas para o Concello de cada un. Votante número 61, si te interesa, Sofía. Exacto. Está ben. A todos a acudir a votar. Mira, de que díamos estupendo temos para unhas eleccións. Eu, como vedes, estou un pouco nerviosa, é a primeira vez que vou de cabeza de lista. Esperamos que, bueno, que as cousas salgan o mellor posible para todos. E iso, que vos animedes a ir a votar e a participar, que é unha cousa moi bonita. E a verdad, con moita ilusión, vexo que hai moita participación e iso sempre é importante para que os veciños pues, puedan colaborar con a votación. Entón, a verdad que vai ser un día estupendo, esperemos que a jornada se acabe ben e é un ben para todos, se caixa moita participación. Amigos, Vilamartín, ten hoxe o día da súa oportunidade. Ao final pasaron 4 anos e isto é a grandeza da democracia.
por fin podemos decidir quen nos vai a gobernar nos próximos 4 anos. Así que animo a todos, eu xe pasei unha noite tranquila, relajada, pero a medida que vai pasando o día, pois che vai creando máis tensión, e vas estando un pouco máis preocupado, pero bueno, esperemos que todo salga ben, porque de momento todo está sendo genial, non hai ningún problema, así que convido vos a todos que fai un día estupendo a que salgades a votar. Para o Parlamento Europeo son as alturas, verdad? Isa. Sí. Elías Rodríguez Núñez. Así. Bueno, pues en general están transcurrindo dunha maneira normal, como casi sempre. Eu creo que a participación vai a ser grande, sobre todo nestas eleccións, e que en Rubia sempre participa moita xente neste concello. E, bueno, esperemos que todo transcurra con normalidade como sempre ocorrido. Que ejercendo o direito ao voto, levamos unha mañá moi ajetreada, que a xente madrugou, e nada, a campaña moi ben. Moitas gracias a todos. Perdón. Sí. Muchas gracias. Para Chile. Bueno, pues esperamos que la jornada se desarrolle con tranquilidad. Es la fiesta de la democracia y por lo tanto es un día, pues eso, para que los vecinos participen, para que hablen, para que digan realmente quién quiere que gobierne y que gestione el ayuntamiento en los próximos 4 años, y de eso se trata. Jornada tranquila, en un día precioso y a celebrar la fiesta de la democracia. González, candidato a alcaldía de Carballeda de Valdeorras. Espero que isto non salga ben, que hemos luchado moito, levo un gran equipo, a pesar de todos os, de que sei como dicir, todos os problemas que nos están impedindo mesmo no día de hoxe ilegales, pero hemos luchado e esperemos que teñamos suerte. Moitas gracias. No bolo pedimos a acreditación a algunha xente que viña sin ela, xente do Partido Popular, e puxémoslo en coñecemento da presidencia da mesa. En Cambela, concretamente, tuvo que intervir a Guardia Civil porque había persoas sin acreditar que non querían abandonar o colexio electoral e interviu a Guardia Civil. Hasta ahora, salvo que en algunhas rúas xente do PP pois está parando a xente para dirixir o voto hacia a súa candidatura. E de momento todo escorre, salvo eso, con certa normalidade. Que quero que sea unha xornada, o día está perfecto para a votación, e que participe cuanta máis xente mellor, e que voten o que crean eles máis conveniente. E sinceramente, eu penso ganar. Bueno, decir que desde a Veiga, un día de eso, unha xornada con tranquilidade, non hai ningún tipo de problema, moitísima participación. Tamén decir que o incremento do voto por correo foi espectacular, ven a demostrar o que eu denunciaba días atrás, de que hai moitos veciños da Veiga que non viven na Veiga que si participan e deciden quen é o que ten que gobernar este concello. Creo que a participación vai se acercar ao 80% ou incluso máis, e iso é bon, porque que a xente participe na democracia. Moitas gracias.
Xa estamos en directo, estamos de novo con vostedes aquí dende este streaming dende Radio Valdeorras Onda Cero. Agardamos que escoitaran a supercrónica de Raquel que acaba de facer na radio. Nos estamos como a xente que ve o fútbol coa radio, a televisión, o Twitter, tal, ao mesmo tempo. Aquí estamos en multipantalla para que os millennial digan que aquí as abuelas do xornalismo que non... Hoxe contamos con todo, contamos con millennials, con abuelas. Aquí, total. Bueno, abuela, eu me considero unha aboa do xornalismo. Acaban de ver varios vídeos dos candidatos de diferentes concellos exercendo o seu dereito ao voto e tamén convocando a xente para que tivéramos unha xornada o máis pacífica posible e tamén, pois, porque non alegre, non? Porque as eleccións teñen esa parte tamén de encontro, de que están cheas as terrazas. De festa. Encima fai un solazo. O sea, a festa da democracia. Dios, eu dixen que cada festa da democracia me tomaba un chupito. Pues non Só levamos dous, hoxe. Xefa, non está escoitando. Chupitos para todos. Entón acaban de ver os vídeos de Carballeda, viron tamén os da Rúa, os de Rubián, os candidatos da Veiga, algúns deles, os que nos mandaron os vídeos, tamén de Vilamartín. Imos repetir un dos vídeos que estábamos vendo antes, que era do bolo, porque foi unha polémica que hubo pola mañá, se comentou moito en redes sociais, tamén no WhatsApp, probablemente estén vostedes enterados, e é que hubo un problema a hora de constituir a mesa de Cambela. Efectivamente, bueno, eso ademais ten información puntual, porque estuvemos ali presentes, ten información puntual a nosa compañeira Sonia Rodríguez, que foi a que lle tocou cubrir o bolo, e efectivamente viña dicindo que bueno, un pouquiño de gresca atopouse, que ven sendo un pouco a tónica habitual destes últimos meses. Do ton político no bolo. Efectivamente, sí, cada pleno hai un pouquiño de gresca e bueno, pois agora tamén no día non respetan nin o día que se vai votar. O que sucedeu no bolo foi que cando foron a constituir a mesa houbo unha parte do equipo do Partido Socialista que estaban ali acreditados como interventores que consideraban que había xente do Partido Popular que non debía estar porque non estaban acreditados como interventores, estaban acreditados só como apoderados. Bueno, a lei di que os apoderados, supoño que isto se debatirá, presentaron a denuncia eu creo que na Xunta Electoral Central, foi a Guardia Civil incluso, visita da Garda Civil ao bolo a Cambela ás 9 da mañá, todo moi guai. E veremos como se dirime. Sí que é verdad que os apoderados sí que poden estar nas mesas, que podan estar na Constitución non o sei. É algo que, Alex, tes información sobre eso? En este caso, según tengo entendido y me explicaron antes, son los interventores, que además, bueno, antes hablaba con un apoderado, los interventores también pueden elegir la mesa en la que pueden votar, pero eso sí, se tienen que quedar en ella y creo que hasta el cierre de... Sí, porque se vota ao final. Exactamente, ellos votan al final, hasta el cierre tienen que estar ahí, en esa mesa. O interventor está nesa posición fixa, un apoderado ten a capacidade de estar en todas as mesas, simplemente pues, para controlar que as papeletas están ben, que non hai incidencias, para dar apoio aos compañeros, levarlle bocatas, algún relevo, como se comentaba por allá. Hacer relevos, etcétera. Bueno, imos ver o vídeo de novo, no que tanto o candidato do Partido Socialista como o candidato do PP dan as súas explicacións sobre o que sucedeu no bolo esta mañá. No bolo pedimos a acreditación a algunha xente que viña sin ela, xente do Partido Popular, e puxémoslo en coñecemento da presidencia da mesa. En Cambela, concretamente, tuvo que intervir a Guardia Civil porque había persoas sin acreditar que non querían abandonar o colexio electoral e interviu a Guardia Civil. Hasta ahora, salvo que en algunhas rúas xente do PP pois está parando a xente para dirixir o voto hacia a súa candidatura. E de momento todo escorre, salvo eso, con certa normalidade. Que quero que sea unha xornada, o día está perfecto para a votación, e que participe cuanta máis xente mellor, e que voten o que crean eles máis conveniente. E sinceramente, eu penso ganar.
Bueno, e escoitábamos as explicacións tanto de Corzo como do candidato do Partido Socialista. Veremos como resolve a Xunta Electoral Central. Tamén podemos comentar un incidente que hubo no barco o sábado, que tamén con denuncia ante a Xunta Electoral Central mediante, que foi o incidente coas cadeiras que se colocaron. Non sei se nos podes contar un pouco, Raquel. Sí, efectivamente, o Partido Popular facía esa denuncia porque, bueno, pois acusaba a... Estaba se nos colando un sonido que non era. Efectivamente, o PP fixo unha denuncia porque bueno, considerou que o Partido Socialista estaba utilizando cadeiras, neste caso outro tipo de, bueno, de infraestructura municipal, infraestructura municipal, efectivamente, que non debe utilizar sen a petición previa, pero resulta que sí que hai unha petición previa, polo menos eso vímolo nas redes sociais, porque estamos atentos ás redes sociais e aos medios de comunicación. Claro. Claro, era xornada de reflexión, entón fixeron o público polas redes sociais, igual que a contestación do alcalde, en este caso de Alfredo García, do candidato á elección, que presentou, bueno, se veía perfectamente na rede social que o fixo foi a través de Facebook, que sí, que habían presentado en tiempo e forma a solicitude dos equipamentos. Bueno, a verdade que sí que nos debatimos si teríamos que sacar a nova, decidimos que como era a xornada de reflexión, que se abordaría un pouco máis en profundidade durante a semana, tamén coas o mellor máis calmados todos. Claro, isto ten que ter un continuará, porque facer esa denuncia, pois que ademais iso en xornada de reflexión é bastante... Pasou algo parecido tamén, teño entendido, na Veiga, algo que sucedía tamén cos electores, pero Fernando Fernández decidiu que a denuncia poría despois. Despois teremos que falar tamén de temas que aconteceron na Veiga, que Fernando Fernández considera que non son... Bueno, que ten que ver con tema de electores, con tema de censos electorais, que, bueno, de xente que apareceu que se agrandou o censo, polo que dicía. O sea, o censo de repente era así. Sí, efectivamente. Entón, bueno, como a denuncia non se fixo, pois non falamos disto nos medios de comunicación, pero bueno, así que é un tema que a posteriori teremos que falar, efectivamente. Tenemos que falar, se vos parece, imos ver os últimos vídeos que temos de candidatos, das candidaturas de Valdeorras que fomos grabando, que nos foron enviando. Eu creo que eso nos faltan, corríxeme Humberto, o Concello de Larouco, neste caso, e o de Petín. Pois imos a velos seguidos e continuamos. Buenos días, me llamo Carlos Doña y me presento para la candidatura al Concello de Petín. Y bueno, estos días hemos pasado un poquito de locura, en visitas, hablar con la gente, sabiendo sus necesidades y sus prioridades. Y bueno, estamos aquí para intentar solucionar todas estas cosas. Soy la candidata de Petín, estoy viviendo este día con muchísima ilusión. Ayer la jornada de reflexión la pasé trabajando porque también estamos organizando la feria de Petín y tuvimos que montar la carpa, el bar y demás. Entonces, bueno, mi reflexión ya estaba hecha, así que no tenía mucho que reflexionar. El viernes tuvimos el cierre de campaña y quiero agradecer a todas las personas que acudieron, que fueron muchas, el apoyo y el cariño que me demostraron. Gracias a todos. Hola, bos días, son Patricia Lamela Rodríguez, preséntome como candidata pola Alcaldía de Larouco nestas eleccións municipais do 26 de maio de 2016. Levo un equipo moi comprometido e con moitas ganas, que estes días de campaña foron duros pero divertidos. Fixemos moita piña entre nós, cansámonos de recorrer os pueblos, de falar cos veciños, de preguntar que era o que necesitaban, o que non necesitaban. Unha candidatura nun pobo no que nos conhecemos todos ten moitas ventaxas, porque a confianza fai que a xente de verdade che diga o que necesita. Entón estamos moi contentos
porque nos deu tempo de integrar no noso programa cousas que nós non pensáramos nelas e que os veciños nos demandaron. Venas moi reñidas, as eleccións municipais deste 2016 están moi reñidas porque os dous candidatos somos novos nesto e os dous temos moitas ideas novas, entón é unha candidatura este ano que está moi reñida. Bo día, son Nacho González, o candidato do PSDG-PSOE por o Concello de Larouco. Estamos hoxe aquí na xornada electoral vivindo con intensidade, esperando que o traballo feito durante a campaña electoral e tempo atrás, traballando xa directamente cos veciños durante tempo, pois hoxe dé os seus resultados e consigamos cambiar o símbolo do partido que goberna o PP aquí desde sempre. Estamos esperanzados, os veciños nos transmitiron, as súas ganas de cambio e, estamos seguindo a xornada electoral con toda a intensidade que empeza a producirse esa forte. Ben, pois continuamos aí, escoitaron os últimos candidatos que gravamos, hai algúns máis que nos mandaron vídeos, pero a verdade é que chegaron un pouco tarde, non fomos capaces de editalos, estarán durante esta semana na web de Somos Comarca, pero sei como estamos estreándonos cunha televisión online, pois queríamos reservalos para amosarlos a vostedes en streaming dende aquí. Se vos parece, imos continuar, porque van tardar os datos, xa nos están chegando mensaxes de que hai mesas que remataron as europeas, claro. Co cual podemos, si lles levou unha horiña a calcular as europeas, imos pensar que as 10 imos empezar a ter resultados. As 10 xa comezaremos, sí. Pero imos amosar, xa que nos quedaron tan bonitos os gráficos, imos amosarlles un pouco co que imos a traballar hoxe, neste caso co gráfico da rúa, no que, como saben, temos hai 11 concelleiros, podes meter gráfico, hai 11 concelleiros e a maioría absoluta son 6 e se pode ver que o goberno saínte vai a esta subida de volume me acaba de atravesar o cerebro. E que, como saben, esta é unha experiencia moi piloto, entón nos van dicindo que se vos escuita vais a meter gráficos, entón nos estamos subindo volumen, logo nos dirán. Bueno, goberno saínte, PSDG-PSOE, BNG, censo electoral 3.774. Veremos participación, sabemos que alrededor casi 70%, máis ou menos, pero era a proxección das 6 da tarde, que ainda non se actualizaron os datos na página oficial do Ministerio, entón agardaremos. No caso de Vilamartín, son 9 concelleiros, maioría absoluta son 5, estamos vendo o gráfico, maioría absoluta son 5, e o goberno saínte, PSDG-PSOE, censo electoral 1609, que coincide exactamente cas eleccións do 2015. Este é o dato que dicías pola mañá que comprobabas varias veces, non? Sí. Como podía 1609 lectores no 2015 e 1609 aquí? Por despoblación que hai. Sí, no, pero é a mesma, no resto en todos baixaron, pero neste caso bastante, vou a subir hasta arriba. E aquí van a ver os datos, neste caso, do padrón. No caso do padrón, onde está Vilamartín, que me perdí, pois hubo unha baixada de 50 habitantes, máis ou menos, pero o censo electoral se mantén. Non sabemos a que se debe. Felicidades, Vilamartín, por non sei... Bueno, a mellor é que creceron os de 18 anos, non? Había xente... Análise sociolóxica de cafetería. Estamos facendo aquí. Imos a Rubía, onde hai 7 concelleiros, a maioría absoluta son 4, o goberno saínte Partido Popular e o censo electoral 1276. Difícil, que haxa un cambio en Rubía, verdad, Isaac? O sea, hai 6-3, é difícil remontar esa maioría. Bueno, aunque o cambio de un... Isto está mal calculado, non é 6-3. Tengo que revisalo. É que isto é un Excel tamén feito ás 2 da mañá. O revisamos agora. No caso de Carballeda, 11 concelleiros, non? Aí estamos ben. Unha maioría absoluta de 6. Unha maioría absoluta de 6, pero nestas eleccións entra un novo axente, que é ESCO. Xa non temos dous partidos como tiñamos nas eleccións de 2015, temos a ESCO. Temos a Odilo Fernández, que é o representante de ESCO. Xogan 3, xa non xogan 2, así que veremos que o que pasa con esa maioría absoluta. Se Mari Carmen González ao final hainlle competencia. Logo desos non sei xa canto leva, 28 anos como alcaldesa.
Veremos que pasa. Veremos que pasa, veremos cara onde caen os votos de Odilo, se leva máis votos do Partido Popular ou neste caso do PSOE, non? Por poder comparar respecto aos resultados das anteriores eleccións. Imos a Bolo, no Bolo tamén me salen aquí 9 e en realidad son 7. Pero bueno, revisaremos estes datos, pero o Partido Popular ten tamén unha maioría absoluta bastante clara. Na Veiga tiñamos un concelleiro de AVI, veremos que sucede. Cando xa non temos este... Nas eleccións, ao contrario, pois agora mesmo solamente concurren 2 partidos, PP e PSOE. PP, Juan Anta, PSOE, Fernando Fernández. Veremos que sucede tamén na Veiga, onde o censo electoral é de 820 persoas. E no caso de Petín, bueno, é difícil un vuelco, visto así, non? Sí, visto así. así vese estupendamente ben. Visto así, recordamos que as cores non son representativas das cores dos partidos. Prometemos que dentro de 4 anos o faremos todo moitísimo máis ceñido a realidade e a marca dos partidos, pero bueno, neste caso temos un do Partido Popular e 6 do PSOE. E no caso de Larouco, 4-3. Aquí está xusto tamén, non? Xusto e ademais con 2 candidatos que son novos, que entran de novas, tanto do PP como do PSOE. Temos a Nacho González no PSOE e temos no PP a Patricia Lamela, que é a primeira vez que se presenta ben detrás de esos 20 anos que levaba Joaquín Bautista Prieto na alcaldía. Así que veremos que o que pasa. Aparte foi un dos concellos, antes destacabas na desconexión con Onda Cero, un dos concellos onde se disparou subiu moitísimo a participación. É a participación que máis subiu nestos comicios. Así que, bueno, temos 10 puntos porcentuais, datos das 6 da tarde, e veremos se iso tamén afecta ao resultado. Veremos como afecta. Bueno, son poucos votos a repartir. Aquí 2 votos deciden a alcaldía. E no caso de Trives tamén, isto que están vendo desaparece. Porque Ati xa non existe, o candidato de Ati anterior alcalde agora vai polo Partido Popular, e son de Trives tamén desaparece e regresa a PSOE con candidatura. Efectivamente, así que bueno, pois temos un panorama tamén moi distinto, é o que nos ten acostumados Trives, porque de feito ninguna... Trives nunca defrauda. No, nunca defrauda. Informativamente, verdadeiramente nunca defrauda, porque sí que o escenario sempre é diferente, elección tras eleccións sempre é diferente, así que bueno, veremos grazas polos titulares. Xente de Trives. E no caso de Manzaneda, pois bueno, temos unha maioría absoluta a partir de 4, neste caso ten 5 son de Manzaneda, que repiten con candidatura, e PP e PSOE se presenta Manzaneda, así, non? Sí, preséntase, efectivamente, preséntase Manzaneda, e non recordo agora mesmo o dato o nome do candidato, teño unha punta, bueno, en fin, sí que temos que comentar que son de Manzaneda. É Amable Fernández, pode ser? Sí, efectivamente. Hola, Amable, disculpa que non nos acordáramos do teu nome. Efectivamente, ese nome. Pero tendo en conta o teu nome, supoño que non lo perdonas. Que chiste máis malo, por Dios. Bueno, pois en Son de Manzaneda está Félix Domínguez, que entrou fai 2 anos e medio máis ou menos, pois no lugar de David Rodríguez, esa persoa que, bueno, pois despedíase como alcalde e chegaba ao Parlamento, bueno, pois ascendía ao nivel político e detrás deixaba a Félix Domínguez, que, como dicíamos esta mañá, pois presentase como unha primeira vez, porque en realidade leva gobernando 2 anos e medio como alcalde, pero agora mesmo ten que someterse ao voto dos veciños e sair elexido realmente como alcalde. A ver se, dicía él, nunha entrevista que lle fixemos en Onda Cero, dicía él que verdadeiramente aspira a revalidar algo que é moi difícil, porque deixou David Rodríguez deixou o listón moi alto, eso que dicía. Estou lembrando agora palabras de Félix nesas entrevistas que mantemos na radio. Eu acabo de aproveitar a abrirme o micro, Alex, por ti. Non sei que pasa apenas Por que me queres calar? Pasa o mesmo a miña mai. Sempre me corto o micro en casa. En plan, falas demasiado. No, te estaba mandando unha mensaxe e que agradecemos moitísimo feedback, hai que decirlo, isto que teñen as redes sociales, nos están dicindo que cando quitades os gráficos se escuita moi alto, que estaremos máis atentos, intentaremos facelo mellor. Non é moi fácil. Non é moi fácil, pero pasa na radio, imagínate aquí. Bueno, pero imos intentalo facer o posible
posible para que podan escoitarnos con toda a comodidade. Me parece moi interesante eso, porque hai varios, bueno, pasa no caso de Manzaneda, pasa no caso de Trives, que, bueno, eles non gañaron unhas eleccións, pero foron alcaldes, e agora é cando chega a hora da verdade, non? Efectivamente, e ademais no caso de Trives, pois cambiando incluso de siglas, pasamos dun grupo independiente, dun grupo como era ATI, bueno, o cabeza de lista decidiu pois presentarse polo PP, entón, bueno, pois doble a elección, tes que elegir o candidato, pero tamén tes que ter en conta que detrás non levas as mesmas siglas, entón, bueno, pois o panorama é diferente, como dicimos, de Trives xa o comentamos, que sempre nos sorprende. Sempre nos sorprende, efectivamente. E se lles parecimos convidar, eu creo que nos están escoitando fora, que xa temos a un dos colaboradores que van a vir o sea, a acompañarnos, está Cristian con nós, e queremos iniciar un compañeiro máis, porque a comunicación é algo que levamos aquí en Valdeorras como moi agarrado, e que entonces alguén que tamén tivo iniciativa de facer entrevistas, como neste caso Isaac, pero Isaac, no teu caso ti non as publicaches as entrevistas que fixeches. Non, hubo unha serie de contratempos e non se puido, sobre todo por levar a uni e tal, e obviamente pois ao final non me deu tempo, pero sí, eso as disfrutaron na uni, é que non pode ser así, despois do traballo que levache, porque eu sei de boa tinta que levou moito traballo facendo estas entrevistas, era pois aportar, era algo máis, era para coñecer os candidatos, verdadeiramente fixe un bo traballo, pero bueno, só as disfrutaron na uni. Xa disfrutaron a uni, eu non sei como, pero bueno, estás a tempo de subilas, o que pasa é que aparte de seguro que din o que van facer se gañan, sabes, entonces podemos utilizalas para logo pasar revista. É como pois non era mala idea, efectivamente. En plan de vostede dixo que iba a facer isto, entón, e neso é o que nos toca os medios de comunicación, ¿no? Sí. Estar atentos, estar vixiantes, contrastar datos, labor de hemeroteca, e recordar en plan de lembrarlle a quen ten o poder. Dixeches isto, prometiches que ibas a facer isto, non o fixeches, ou se o fixeches. Bueno, entón nos vas pasar as entrevistas ao final. Veremos, non? Veremos. Supoño que sí. Venderá, hai que vendelas, que a información véndese, as imaxes véndense, non? Bueno, imos convidar a que entre Cristian. Si te parece, Alex, poñemos unha canción un momentiño, tes por aí algo que non se habla pueblo habla. Non, e seguro que buscas algo mentre o faz. Imos recordar que imos a estar aquí durante toda esta xornada, e a medida que nos vayan entrando datos, que están tardando porque saben que se reconta antes as europeas, a medida que vayan entrando datos os iremos lanzando con proxección de concelleiros. Eu te pedirei, Raquel, nesos momentos que tomes un pouco control do coloquio para que eu non me equivoque e non cambie todas as fórmulas do Excel, porque se non me mata a José, que estuvo aquí, e tamén tenemos que mandar un agradecimiento a Javier García da Rúa, que onte estuve con él no seu bar hasta 1 da mañá preparando fórmulas e asustando para poder aplicar a lei de ONT nos votos que nos cheguen, porque nos vinimos moi arriba, moi arriba. Temos canción, Alex? Pois, se nos permiten, les vamos a dar un descanso, poñemos unha canción, nos van a estar aquí facendo o que se fai na radio cando non hai tele, que beber auga, levantarse, etcétera, etcétera, pero retomamos enseguida.
Bueno, vamos a continuar el directo. Tenemos a Cristina de la Torre, que ya empieza a salirle humo de los dedos. Pronto empezamos. Cristina de la Torre. Ya, tío. É que nos están comezando a chegar escrutinios, entón isto vai a pasar durante toda a noite. Xa temos 2 mesas do barco escrutadas, entón imos proxectar eses datos. Son a mesa de Viloira, neste caso, podemos dar os datos, verdad? Que son Partido Socialista 346 votos, PP Centro 44, Riada 44, BNG 41. Bueno, eu agora vou a facer aquí a miña proxección e cantos concelleiros sairán. Vamos a decir que é como a mesa máxica. A mesa máxica, e mentres vos continuades, se te parece, falando. Efectivamente, bueno, estános chegando datos ademais das europeas. Os escrutinios, estamos a recordar que son os primeiros que nos chegan, son os das elecciones europeas, e despois comenzarán a chegar, como xa están comenzando. Nós non imos esperar os datos oficiais, temos achegados en moitos sitios onde podemos sacar eses datos, e intentaremos ir ofrecendo esa información a medida que nos vaya chegando. Que ocorre? Que un de nós ten que estar metendo eses datos para despois poder ofrecer todos en directo. Bueno, neste ratiño achegouse a esta mesa, a este debate, un novo compañeiro que teño que dicir que, bueno, facías esa incursión nos medios de comunicación locais con ese novo medio de comunicación como é Mendello TV. Bueno, a sorpresa acabo de tela eu cando vin a cara de Cristian, cando coñecín Cristian, como te apelidas, Cristian? López. Cristian, sí. López. Saluda a cámara, Cristian. Saluda a cámara, Cristian. Encantadísima de coñecerte, encantadísima de que estés aquí hoxe, tamén aportando todo é benvido, toda a información, toda a opinión hoxe é benvida. Temos tamén connosco, xa o presentamos antes, a Isaac Cruz, que tamén é unha persoa que está metida dentro dos medios de comunicación, e pouquiño a pouco vais abrindo camiño. Pouquiño a pouco. Que prisa tes, que prisa tes. Deixanos os demás acabar de traballar un pouco. Bueno, ademais, Cristian é que leva toda a vida metido nos medios de comunicación. Así de soslayo, verdad, Isaac? Mais ou menos. Mais ou menos, creciches nun medio de comunicación, sí, podemos a dicir. Mais ou menos. Bueno, sí. E xa, é todo o que teño que decir. Efectivamente, debaixo dun ordenador, que é o ordenador do seu pai, eu recordo dende que era ben neniño. Bueno, un beso a José Cruz dende as ondas de esta radio, deste estudio, deste todo, deste streaming, realmente non sei como dicilo así en conxunto, temos que inventar unha palabra para dicir o que estamos a facer hoxe. Bueno, Mendello TV é unha aposta nova. Eu non coñecía particularmente a Cristian López como unha persoa que está metida detrás dos medios de comunicación. Comunicación audiovisual é a túa especialidade. Sí, son productora audiovisual. Productora audiovisual. Bueno, como te lanzabas, Cristian, a esta aventura de que ademais estás aportando moitísima información, porque fixeches entrevistas a un montón de xente que se presenta, sobre todo na rúa, non? Teño que dicir, eu vin varias desas entrevistas exhaustivas, ademais, preguntando por todo habido por haber. Se non coñecemos despois desas entrevistas de incluso casi unha hora de duración, non? Se non me equivoco, se despois dunha entrevista de Mendello TV non coñeces o candidato, que xa non sabemos que máis. Estás facendo outras cousas mientras teñas o vídeo en play. Efectivamente. Como? Por qué? Pues mira, isto ven de que na rúa sempre hai, bueno, a rúa se conoce, ¿no? Que é un pobo bastante político, porque sempre hubo moitas candidaturas, sempre hubo moita, un pobo pequeno, pero con actividade política bastante grande. Grandes, entonces, moitas veces se escuitan nos bares ou os comentarios, sempre hai moitas cousas que se comentan, que eu notaba que pasaba o tempo, pasaban os anos, sempre se falaban das mesmas cousas, e nunca había unha resposta por parte do Concello ou dos partidos, porque moitas veces non se lle preguntaba, non se chegaba a facer a pregunta, non? Pois comentarios de tipo que o asfaltado, que naquela rúa está fatal, non sei que, estos comentarios que se fan no bar, pero pasan os anos, o asfaltado sigue igual, se sigue comentando e ninguén o ten unha resposta. Entonces, eu chegou un punto que me preguntei, por que non lle preguntamos directamente? Vamos a preguntar a todos, cada un que diga o que lle parezca, sea verdad, sea mentira, tal, e logo que sea a persona que decida. Algo
parece simple, pero é moi complexo e leva moito traballo, sobre todo cando non vives deso, evidentemente. Claro, bueno, sí, porque sabemos que moitos da xente que se dedica á comunicación, hai poucos que teñen a sorte de dedicarse aos medios de comunicación e vivir deles. Moita xente achégase aos medios de comunicación dende o altruismo, dende, o hobby, moitas veces, algún deles está intentando abrirse camiño, como é o caso de Isaac, pero, ofreces un novo panorama, era o que lle dicíamos a Isaac. Moitas veces, mira, o que fixo Isaac foi un traballo para a universidade, pero moitas veces eso, chégate a outra forma de ver o candidato que non biches nos medios de comunicación ordinarios, non? Na radio, no xornal. É que, de feito, se ves as entrevistas, fixen varios bloques, inda que, por exemplo, o bloque máis de persoal e tal, e o nacional e internacional é menos importante para unhas eleccións como esta, que son municipais, sí que me parecía importante que se coñecera un pouco o perfil da persoa. É dicir, que o candidato non fora só un titular de un periódico que lle preguntou X cousas, senón que música lle gusta, que libros lee, que idea ten sobre internacional, que día ten sobre nacional, o sea, que lle parece o 155, que a xente vexa que responde a todo. E logo que decide o seu voto en función de eso. Seguindo esa importancia que teñen as municipais a persoa. Porque verdadeiramente é o que se vai buscando, votar a unha persoa. Entonces, vou vos interrumpir aquí porque podemos dar a primeira proxección do día e facemos unha ola. Xa tes moitas ganas, xa temos un gráfico de eleccións 2019. Podemos pinchalo, Humberto, si queres. Atentos co audio. Agora non temos un redoble. Non temos primeira proxección que podemos facer con unha única mesa, vale? Un 8% de escrutinio, neste caso é a mesa de Viloira, e se estes resultados fosen os definitivos, o BNG entraría con un diputado, si cho enseño, Cristian, o BNG entraría con un diputado, non, cun concelleiro, Riada un concelleiro, o PP, encabezado por Sabina, tería 4, e o PSDG-PSOE tería 11, gañando un diputado. Bueno, esta é unha proxección, continuamos coa vosa conversa, porque estos son, un 8% escrutado, que non é nada, pero, vai ser... Un segundo, máis que nada, dicir que o ano pasado o BNG sacou menos dun 3% dos votos, e Ría da Ciudad máis dun 7% dos votos en Viloira, así que estaríamos falando dunha remontada do BNG. En canto a PSOE e PP non hai diferencias moi notables. Vale, recordas que non te dicen que te podías ir ás 9:30, xa non te podes ir. O sea, é que eso é parte do traballo, eso que estábamos a dicir, eso é parte do traballo que fixo Isaac, que non publicou, pero agora mesmo estámonos aproveitando un pouquiño del dese traballo de campo que fixo, que estános aportando moitos datos porque estános aportando a comparativa, efectivamente. Podemos, se o extrapolamos, podemos dicir que o BNG está dando pasiños que hacia esa representación que estaba buscando no Concello do Barco, que perdeu fai 4 anos, nese 2015. Bueno, estás a seguir recibindo datos polo que vexo, así que... Estamos recibindo datos, seguimos recibindo tamén feedback, o que pasa que chegan datos de europeas e temos que estar así un pouco calados, non sei se que nos fagan un Brexit tamén a nos, e nos están dicindo que antes a música na pausa que non se escoitaba. A ver se imos tratar de solucionar ese inconveniente técnico, non sei que pudo pasar, pero temos a xente aí que está en plan Pepito Grillo. Está moi ben. Non sei se ben ou mal, pero en plan Pepito Grillo. Eu sei que tes que preparar, Raquel, a desconexión que imos ter dentro de un ratiño, non? Efectivamente, a 10 minutos antes das 10 da noite tenemos unha seguinte desconexión en Onda Cero, e a última xa será esos 15 minutos antes das 11, así que quedanos 2 desconexións por diante, así que voume tamén poñer te vas a poñer un pouco de perfil. Un pouco de perfil o meu, pero bueno, seguimos estando aquí, seguimos estando neste estudio. Non sei que máis podemos comentar de que, sí que temos que ter en conta que non o dixemos, que van vir máis invitados, non solamente analistas e xente do mundo do xornalismo, senón que imos contar con xente que estivo na política no seu momento ou que quere aportar cousas e hoxe quere acompañarnos. E xa como colofón, despois de todo, pois estaremos encantados de recibir aquí os propios candidatos a medida que se vayan coñecendo o escrutinio, xa se achega ese 100%
de voto escrutado, pois estaremos, as portas deste estudio estarán abertas para que todos eses candidatos se acheguen ou incluso tamén o fagan por teléfono, porque estamos a falar de que hai unha dispersión bastante considerable neste concello, nesta comarca de Valdeorras. Por suposto, temos as liñas abertas para todos aqueles que queran entrar. O si nos queren regalar un teléfono móvil, que como ven temos poucos, estamos en plan isto parece un mercadillo. Entón, si vos parece, imos ver algúns vídeos de ambiente que temos. Un momento, Humberto, ímonos deixar mellor para a desconexión os vídeos de ambiente, verdad? Que temos como 10 minutiños de vídeos que fomos grabando. Despois aproveitaremos cando esa desconexión de Onda Cero para ir metendo os vídeos de ambiente. Vou a facer todavía as miñas proxeccións, pero vamos a pedir, Cristian, unha porra dos concellos nos que creas que pode haber algún cambio. Nos que crea que pode haber algún cambio. Yes. E antes desbloqueame el móvil. Pois non sei se vai haber algún cambio así moi relevante, sinceramente. Non? No, eu non penso que a ver, por relevante porque haxe un cambio de goberno claro, non me parece que vaya a haber un cambio tal. Na rúa probablemente está aí en duda, pero claro, non é un cambio radical porque viñamos de un empate casi técnico, co cual no resto dos concellos non penso que cambie. O sea, a rúa é o que tenga... Bueno, aunque falábamos antes de se abren novas perspectivas, por exemplo, en Carballo de Valdeorras, aunque todo o mundo dá por sentado que o mellor Mari Carmen renove de novo o posto a frente do concello. Sí que é verdad que hai un novo invitado nesta festa, que é ESCO, Espazo Común e o Dilo de Carballeda, e que pode supoñer un cambio, non? Sí, pode ser que haxa algún cambio aí porque entre un novo actor, pero eu penso que en xeral vai quedar máis ou menos como estaba na comarca de Valdeorras, claro. Sí que é certo que haberá cambios porque se está vendo polos sondeos de a nivel estatal, a nivel galego, das cidades e demais. Parece que se confirma que o PSOE sube en xeral, que o Bloque sube, que as mareas e demais baixan. Entón, é probable que por aí tamén vayan os tiros, pero non creo que o panorama en Valdeorras cambie demasiado, Bueno, pues entonces no sé a qué viñemos, chicos, vamos a recoger, vámonos a casa, que aquí está el bacalao vendido. Pero bueno, si vos parece, non temos máis votos para proxectar, pero podemos sí que meter esos vídeos de ambiente que grabábamos hoxe pola mañá coa xente, bueno, preguntando un pouco como vivía esta xornada. Foron cousas así que fixemos a vuela pluma por todos os concellos. Estiveron Marco, José Manuel, Sonia, tamén a nosa compañera Susana, o propio Alex e Raquel, no? E me fixen forte aquí, a mí non me sacaron do estudio nin para xantar casi. Entón imos ver un pouco eses vídeos e regresamos enseguida. Hoxe, 26 de maio, temos unha xornada electoral no Concello da Rúa, en outros moitos concellos e comunidades, no que respecta ao noso concello. Vemos que veu moita xente de fora, moita xente votou por correo. De momento, ser domingo, hai bastante ambiente, vese a rúa con ambiente, os pulpeiros están traballando, os negocios de hostelería están traballando. Esperamos que nos quede un domingo bo nese aspecto. Co que respecta á elección da alcaldía, non sabemos, presentanse 5 partidos, está todo repartido, non se sabe todavía que pode acontecer. A última hora saliu o Partido Independiente, entonces estamos á espera de a ver o que pasa. Calquera dos que gobernen no Concello serán benvidos. En general, todos de mi edad estamos bastante ilusionados. Es la primera vez que votamos y a todos nos hace bastante ilusión eso de... Y es eso, de meter la papeleta y, no sé, votar en general. Vamos allá, venga. Son de San Paio.
baixamos no transporte electoral. Son de Sampaio, baixamos no transporte electoral. Necesitábamos un coche, siquiera unha vez á semana, para poder baixar a un médico ou o que sea, a comprar e a todo, que non podemos. Eu son de Mones, tamén baixei no coche no autocarro electoral. Tamén necesitábamos un coche, polo menos unha vez á semana, todas as semanas, porque isto está acoplado todo, Mones quedou a pé. O que queira baixar ten que pasar ou taxis ou a ver como vamos baixar. E eso non podemos. Vaya chata con el barrio se va a esconder. Claro, efectivamente. Unos pastelitos. 180. Os pastelitos. Pastelitos. A verdade é que é o meu pastelito. O que non debía de comer. Aquí viña Carmoletas, viña hasta aquí, sempre o botei. Sempre. 44. Sí, 44. Voto por primeira vez porque non estuve aquí. Eu hoxe teño orgullo de votar que é a primeira vez. Entonces, a ver si gano. Para que un voto non yo digo. ¿Dónde estuvo? En Francia. Hoxe, 26 de maio, temos unha xornada electoral no Concello da Rúa e en outros moitos concellos e comunidades. Acabamos de deixar coa palabra na boca a un veciño da rúa que nos iba a comentar un pouco, ou era o final do vídeo, Humberto, non sei se era o final ou era o inicio. Era o final. Era o inicio. Isto que significa? Aparte de Macarena, ¿sabes? Que era o final do vídeo, vale. Pois escutábamos aí algúns veciños da rúa, os que fomos preguntando como vivían esta xornada, que sensacións tiñan, etc. E creo que antes me están comentando que non se vía o gráfico da proxección do barco. Non sei se agora podes probar a metelo, porque eu creo que teño que facer así como co rato, menear un pouco a pantalla e se debería de ver a proxección, xa saben, con ese escrutinio do 8%, que non é nada así, mira, o barco a tope. Pois xa se ve esa proxección, recordamos as cores non teñen nada que ver coas dos partidos, vale? O que pasa que, bueno, estamos así facendo todo así un pouco casero, rápido e para probar se lles gusta que retransmitamos e entonces despois o faremos máis. E simplemente, como imos a conectar agora ca radio dentro de 5 minutiños, decir que imos a despedir durante un rato a Cristian e Isaac, les vamos a invitar que abandonen a academia e porque van a entrar uns colaboradores, si vos apetece, e vos apetece quedarnos con nós para ir metendo os datos e tal, despois retomamos con vos, pero temos 3 persoas que se anunciou Raquel en algún momento agardando para entrar con nos no estudio e que son José María Rodríguez, Eduardo Gómez Vidal e Diana Ortiz, que probablemente lle sonen os nomes, algúns deles estiveron ademais en responsabilidades políticas e cos que faremos unha análise o mellor menos xornalística, máis dende o punto de vista da experiencia, do pulso da veciñanza, etc. e que opinen sobre todo pues como pode ser ese resultado tanto no barco, porque neste caso os 3 son do barco. Aquí Cristian é o representante rués, Isaac é o representante de Fervenza, ¿no? Non é Fervenza. Soulecín, vale, me equivoquei. Soulecín, o representante de Soulecín, é unha representante do Porto en Rubiá e aquí hai patos. Entón, os convidaremos a que se senten con nós estes 3 convidados tamén para que despois podan ir a facer outras cousas así, vos apetece quedarvos e queredes estar con nos facendo análise, aparte fai como calorcito neste estudio, verdad? Un poquinho. E bueno, si queren recordamos, se non te importa, eses datos vamos a ver, non pinches a pantalla porque os teño que buscar, ya recordamos, temos o escrutinio dunha mesa no barco, a de Viloira con 346 votos, 144 para o PSOE, 144 PP, 44 para Riada e Benega 41. Con ese resultado, por suposto, super minoritario e tendo en conta que é só o 8% de escrutinio, serían 11 concelleiros para o PSOE, 4 para o PP, 1 para Riada e o BNG recuperaría a súa representación no pleno barquense. Temos máis datos, temos os datos da mesa das casas baratas, pero eso xa o faremos cando retomemos, non? Porque en 2 minutiños entramos en Onda Cero, entón nos imos a deixar o vídeo e despois
non se despeguen, aproveiten para, vou a decir, fiesta de la democracia, aproveiten para un chupito. Xa que non nos lo traen. Nos non podemos, aproveiten e despois volveremos aquí despois das 10, non? Entón deixamos con un vídeo e despois das 10 regresamos. Conecten con 92.0. Onda Cero. Son de Sampaio. Baixamos no transporte electoral. Necesitábamos un coche, siquiera unha vez á semana, para poder baixar a un médico ou o que sea, a comprar e a todo, que non podemos. Eu son de Mones, tamén baixei no coche no autocarro electoral. Tamén necesitábamos un coche, polo menos unha vez á semana, todas as semanas, porque isto está acoplado todo, Mones quedou a pé. O que queira baixar, ten que pasar. O taxi ou a ver como vamos baixar. E eso non podemos. No vou con eles, xa vou que vai a casa médico. Vaya a chata con el vale xa vai comigo. Claro, efectivamente. Os pastelitos. Os pastelitos. Pastelitos. A Francia que é o meu pastelito. O que non debía de comer. Aquí viña Carmoletas, viña hasta aquí, sempre o botei. Sempre. 44. Sí, 44. Voto por primeira vez porque non estuve aquí. Eu hoxe teño orgullo de votar que é a primeira vez. Entonces, a ver se gano. Para que voto non yo digo. ¿Dónde estuvo? En Francia. Moitos anos. E ahora xa se vou para España? Sí. Jubileime, a lo veño para aquí. As eleccións, pois, unha cousa que foi unha novedade moi grande. Non sabíamos por onde andábamos. Dicíamos, a que llevamos a votar? Vou ser sincera, aquí o que conocemos a don Pepito, pois sale unha amiga miña que se chamaba Gelines e eu agarrábamos do brazo, metíamonos aí a cabina, buscábamos don Pepito, pois a don Pepito. Porque era o que conocíamos aquí, é a verdade. E foi así, non sabíamos ni por onde andábamos, éramos moi jóvenes tamén e non estábamos acostumbrados. Ahora, aunque non somos moi listos, vamos vendo información, a televisión, os medios de comunicación, todos, vanos informando, e aunque nunca se sabe cuánto se acerta, pois, por lo menos, temos unha idea de algo. Llamo Mónica González Álvarez, llevo viniendo ya a la mesa sobre 7 veces y creo que deberían, pues, poner a gente que está en el paro o gente voluntaria para que no siempre toquen, por lo menos en mi caso, siempre lo mismo. Cartero, como se leva a xornada electoral? Como se leva a xornada electoral? Ben. Ben? Hoxe moito traballo? Bueno, 3, 4, 5... Chegoulle ben. Hoxe, 26 de maio, temos unha xornada electoral no Concello da Rúa, en outros moitos concellos e comunidades, no que respecta ao noso concello, vemos que veu moita xente de fora, moita xente votou por correo. De momento, ser domingo, hai bastante ambiente, vese a rúa con ambiente, os pulpeiros están traballando, os negocios de hostelería están traballando. Esperamos que nos quede un domingo bo nese aspecto. Co que respecta a elección da alcaldía, non sabemos, presentanse 5 partidos, está todo repartido, non se sabe todavía que pode acontecer. A última hora saliu o Partido Independiente, entonces estamos á espera de a ver o que pasa. Calquera dos que gobernen no Concello serán benvidos. En general, todos de mi edad estamos bastante ilusionados. Es la primera vez que votamos y a todos nos hace bastante ilusión eso de... Y es eso, de meter la papeleta y, no sé, votar en general. Vamos allá, venga. Llama yo. Hasta luego, Dios todo. Chao.
Buenas. Bien. Bien. Por lo menos me están trayendo unos cafés. Es que Guillermina no está nada en estas cosas. El 180. ¿Qué hiciste? Mira la Pilarina, qué maja. Invitó a Víctor. Hola, Víctor, ¿podrías haberme llamado? No, podías haberlo pagado tú. Pues claro, ¿no? Haberme llamado. ¿Que ibas a por café? Señora presidenta. A ti por lo tenemos Rodríguez, Alfredo. ¿Tú quieres salir, María del Pilar? María del Pilar, ¿quieres salir? Pues acércate si quieres salir. Pero que salga. Era no sé, pero can que salga. Ahí está. Número 183. Muy bien. A ver, una sonrisita. Sonríe como te lo creyeron. Sonríe como te lo. Yo creo que debes buscar, poner la cabeza a la altura del plato de la salmón y digas ahí. Pues bueno, yo creo que como siempre, con total normalidad, aunque al principio hubo alguna mesa donde ya había gente esperando, pero bueno, la cosa va tranquila y yo creo que lo más importante de todo es la normalidad, como no puede ser de otra manera. Por lo tanto, a esperar. Se prevé mucha participación. Pues no lo sé, yo espero que sea como siempre, entiendo que no hay la presión de las pasadas elecciones, donde había una serie de componentes ideológicos que hicieron salir a la gente, pero bueno, me imagino que la participación estará entre los de las pasadas elecciones y la del 28 de abril, por ahí andará. Aguado Galería Sabina. Sí. Que me hizo gracia. Nada, pues pasando un día muy agradable, haremos lo que hacemos siempre en elecciones, pasear por todos los colegios electorales, animar a todo el mundo a que venga a votar, además hace un día precioso, con lo cual pues el paseo es agradable y nada más, trabajando como siempre. ¿Esperas que haya mucha afluencia de votación? ¿Qué te parece? Bueno, me parece que son dos elecciones muy seguidas y a lo mejor la gente está un poco más cansada que otras veces, pero también me parece que eso, que el día invita. Quedamos más, que no mal votar. Ay, de verdad. Vale. Vale, gracias a todos. Bueno, segundo. Disculpad un segundo. Entraba aquí una... Sodes máis periodistas que votantes. A ver, a jornada está sendo completamente normal, como ven sendo costumbre no barco. No barco creo, non recordo moitos problemas, casi ningún, durante as eleccións. Polo as mesas que eu teño controlados, que son toda a parte oeste do barco, pois está desarrollando normal e está votando un pouco menos que nas eleccións de fai un mes, das generales. Pero eu creo que co bon tempo que fai se nivelará, máis ou menos. É un domingo moi bonito, a xente pode salir a tomar un café e votar. Como tes pensado pasar a xornada electoral? Como tes pensado pasar a xornada electoral? Eu son interventor, entón estou dando voltas. Estou dando voltas polas mesas para contactar cos meus compañeiros, mirar se hai algún problema, levarlles cafés, estas cousas. Pasar o mellor rato posible e sustituílos cando van a comer. Entonces, nada máis, falando ca xentiña, que se quera acercar, animarlos a votar. Nada máis. Antes decías que parece que hai máis, que a xente se está animando igual que nas outras eleccións.
Ao principio parece ser que, volvo a decir, parecía que había menos votación que nas... Pero eu creo que se está animando a xente que se acabará nivelando un poquinho. Creo que vai a votar un poquinho menos, pero igual un 6% menos, polo que estamos comprobando, non? 6, 4, 5. Pilar Sánchez, Feijóo, José Jesús, usted muy bien. Xa vai uns cuantos anos. Bueno. 02. Sí. Bueno, puede usted votar. Vive debajo de un puente, porque pone malecón. Xa fillas. Na bala de ciencia, un día moi tranquilo, a xente é moi responsable, como debe ser sempre, foi. E a xornada electoral, bueno, por agora é tranquila, pero nós sabemos que a xente maior ven despois cara a mediodía e a xente moza ven cara á tarde. Entón, todo está según o que é normal nestes momentos. Previsións, nós non facemos previsións, que de ser capaz de prever o futuro facíamos quinielas. Nós temos ideas, impresións, creemos que nós imos subir un pouco ou bastante. Todo Dios dirá, isto é unha cuestión democrática e cada un fai o que cree conveniente. Sin máis, gracias por estar vos aquí e preocuparvos desto. 3, 9, 4. José Vicente, Soledad, López. Muy bien, gracias. Otro. Azul. Vamos. Blanco. Ok. Muy bien, Pito. Gracias. Venga. Chao, buen día. Pues bueno, afortunadamente tenemos un día maravilloso climatológicamente, y yo creo que además acompaña esta fiesta, que es la fiesta de la democracia, y sobre todo cuando se trata de formar la corporación municipal, que es la casa de todos. Entonces yo tengo la... E se estiveron atentos á radio, acaban de escoitar esa fantástica crónica de Raquel Cruz, capitaneada nos mandos por Alex de Radio Valdeorras Onda Cero, que fan conectar neste momento a través das ondas analóxicas. Nos estamos nas digitais e imos dar a benvida aos nosos invitados aquí neste estudio, neste directo de Somos Comarca e de Radio Valdeorras. Creo que tedes que repartir un micro. Aquí temos un que agora vos colocan, e xa temos con nos a José María Rodríguez. Boas noites. Hola, boas noites. Temos a Eduardo Gómez Vidal. Hola, Eduardo. Hola, boas noites. E benvido de novas ondas. Pois sí. Que a mí me dixeron que eras un veterano. Eu a verdade que non coincidimos nunca profesionalmente nas etapas que eu estive en Valdeorras, pero me dixeron que eras un veterano comentarista político, sí, bueno, etcétera. Tertulias, aquí esta xente sempre contando con todos, e un placer poder estar hoxe aquí esta noite, sobre todo. Personalmente votábate de menos, pero E temos tamén con nos a Diana Ortiz. Moi boas, non sei se a túa primeira vez de comentarista, de tertuliana. Sí, bueno, de comentarista política, sí. Bueno, pues benvidos a todos, grazas por participar, porque ás veces non é fácil conseguir que esa xente que se sume a dar a súa opinión e a súa análise. Saludad un momentiño a cámara, logo te podes irar, José María, porque te están vendo por aí. Soy el de sempre. Vamos, o que sempre está aquí. Antes de empezar o debate, temos máis datos e me gustaría compartilos. Tamén felicitar as mesas do barco, porque contan moito máis rápido que as de outros sitios. Entón non sei se podes poñer un momentiño, cando podas, Humberto, os gráficos. No barco xa temos 3 mesas. Temos Veigamuiñas, Casas Baratas e temos Viloira. E tú tes aí outra que ahora veremos. As Casas Baratas. Nas Casas Baratas 170 PSOE, 36 PP, 27 Riada, 15 BNG. Sí. Acertei. Vale, pois o que están vendo en pantalla, vou a refrescar para que vexan a pantalla completa. O que están vendo en pantalla, vos tamén, non sei se o vedes, chicos, é a proxección que habería neste momento con esa suma de datos. É solo 16% escrutado nesas 3 mesas. O PSOE perde un concelleiro respecto ao que víamos anteriormente co resultado tan
PSOE de Viloira perde un concelleiro porque antes daba 11. Se mantería nos resultados do 2015. O BNG consolida esa recuperación dun asento no pleno municipal, Riada un concelleiro e PP 5. É máis ou menos por onde credes que pode ir a xornada? Eu creo que é bastante que se vai aproximar a realidade. Eu creo que sí, polos datos que estades dando, que se están dando, pero claro, todavía son mesas, pero todavía claro, creo que todavía falta un número de votos suficiente para aproximarse. Bueno, claro, un 16% de escrutinio non é nada, é moi poquito. Bueno, pois entón vos poño un escrutinio todavía moito máis pequeno, O tema vai estar en si o BNG vai ser capaz de conseguir representación. Eu creo que o SOIS mantén a maioría absoluta, o PP vai a ter, pois sí, 4 ou 5 tal, Riada vai a manter o seu concelleiro. A dúbida vai estar en si o BNG vanlle alcanzar os votos para ter ese representante. De todas maneiras, eu polo que me teñen contado e polo que nos temos informado estes días, estas son mesas que non son do centro da vila. No centro da vila o PSOE soe ter un resultados un pouco máis frouxos, é posible? Sí, ¿no? Sí. Está Raquel dicindo, bueno, non temos aquí os resultados por mesas, pero claro, estos son resultados que van marcando o ritmo, pero efectivamente os do centro pois son máis frouxos. Bueno, se decíades que o 16% non é representativo, vos vou a poñer un resultado que nos acaban pasar da rúa. Non sei se o podes poñer Humberto, vou a refrescar outra vez, pero isto teñan en conta que son só 100 votos, os primeiros 100 votos dunha mesa que no caso da rúa se considera moi representativa, que é a da zona, bueno, do Rex, que agora está nos aluminios, se chama, pero sempre se chamou históricamente a mesa do Rex, e sempre se consideraba que esos primeiros 100 votos, igual que os primeiros 100 votos do Concello, era como que podían marcar un pouco a pauta. Nos poñémolo, creo que hai un concello en España que tamén se considera Ponferrada. Nas Xerais, ou en cuales? Ponferrada, na cidade, a cidade de Ponferrada. Bueno, neste caso, con eses 100 primeiros votos, insistimos, un resultado para nada extrapolable o que poda suceder despois, nin siquiera me atrevín a calcular o escrutinio. Con eses primeiros 100 votos entraría bastante forte o Rúa, con 2 diputados, e o PP con 2 concelleiros. Pode decir diputados toda a noite. Sí. Disputados son. Disputados, con 2 diputados, bueno, perderían esa capacidade de pactar, de captar o BNG e o PSOE. Que opinades? Volvendo a la data ao ruedo, previsible, o sea, previsible. Os dous concelleiros? Sí, previsible, incluso penso que máis, pero porque supoño que ali terán certa nostalgia de un tempo pasado, que non sei se foi mellor ou peor. Voto nostálxico estás chamando. Sí, se tú eches un alcalde que che resultou de alguna forma atraente ou de alguna forma representativo dunha época, sempre cando volven só arrastrar ese voto nostálxico, visto que hai agora, porque non quero decir que na Rúa estén mal, que penso que na Rúa están moi ben, vamos, porque o fixeron bastante ben os 4 anos pasados. Diana, ti que opinas desta primeira proxección, claro, moi atrevida da Rúa? No, yo sí que creo, igual que José María, que Solarat va a traer mucho voto y que, bueno, probablemente marque la pauta de lo que suceda allí. También es cierto que puede inclinar la balanza hacia un lado o hacia el otro dependiendo de. Claro, y tenemos que pensar que hay 5 opciones. Entonces, yo creo que sí, que la pauta la va a marcar él y luego a lo mejor los otros 4 tengan que bailar un poco el agua a su son. ¿Y hay algún otro concello que consideredes na comarca que nos están diciendo que cada vez que metemos os gráficos espantamos un pouco, entonces os vou a proxectar aquí desde... Dado que Eduardo vive en Rubiá, dalle noticias de Rubiá. En Rubiá? Bueno, claro. Rubiá estará, supoño que o Partido Popular en Rubiá... Bueno, levará o gato... sí. Arrasa. O que pasa é que en Rubiá, non sei se teño ben este dato, que baixa de 9 concelleiros a 7 nesta legislatura. Sí, baixa. Baixa. Entón, vale, entonces tiñamos 6-3 naquel momento, agora baixamos a 7, a maioría absoluta son 4, cando a maioría absoluta é máis asustada, poden pasar cousas. Eu por darlle un pouco de emoción á xornada. Non o sei, vamos a ver, se extrapolamos os datos das Xerais, probablemente o vai a ser, pode ser axustado, pero as eleccións municipais son totalmente diferentes. Es algo distinto. Tú tienes que pensar que en las municipales
casi todo el mundo vota eu penso que en Rubiá vai manter o Partido Popular hexemonía. Aí a única disparidade, por algún ten que ser dispar, en esta opinión, é que Rubiá anteriormente foi con 3 listas e ahora vai con 2. Entonces ese voto, evidentemente, dunha das listas que falta non vai ir para o PP, evidentemente. Bueno, a ver se se quedan en casa ou se votan unha alternativa de esquerda. Nas Xerais en Rubiá prácticamente empataron PP e PSOE. Son 361 votos PP e o PSOE 343. Claro que hai logo un voto de esquerdas, podemos considerar, con Podemos 86, co BNG 27, Marea 7, Pacma 2, Bou, que eu descubrín que había un partido que se chama Bou, con un voto, e os que poderían estar máis próximos ao centro dereita, Cidadáns 47 votos e Vox, que sería a dereita, 48 votos. En Vox e Cidadáns parece claro que volven a PP, nunhas podemos eu calcular, supoño a maioría, eu supoño que a maioría recalan no Partido Popular. Vale. E logo o dato está en saber se os votantes que votaron a Podemos, BNG tal, van votar ao PSOE, o PSOE ou quedan na casa. De todas formas, dúbida, non? De todas formas, eu creo que a hora de xulgar unha cousa como esta había que extrapolar o porcentaxe de abstención comparado co porcentaxe que se votou nas Xerais polo método, polo que pasou, claro. Tú queres que monte outro Excel, entonces, non? O sea, No, estou simplemente opinando. Sí. Bueno, a verdade que... Además, os Excel monta hechos ordenador, tampouco. Bueno, sí, dixo a José Manuel. Unha vez que se lle mete os datos. Dábamos antes os datos de participación, son máis baixos nestas municipais que nas Xerais, que nas últimas Xerais. Eu a verdade que tiña idea de que non é habitual que nunhas municipais que participa máis xente pola proximidade. Ya, pero este año las nacionales eran especiales. O sea, había un miedo generalizado y entonces la gente se echó en masa a votar. Mientras que las municipales sí que es cierto que a todos nos interesan mucho, pero bueno, a lo mejor ya está la gente como más tranquila. Opino lo mismo, yo creo que tuvimos unas generales que no fueron atípicas, que echaron a la gente a la calle a votar. Y ahora no, yo creo que no podemos comparar no, porque además en las municipales tú votas al candidato, tú has podido votar en las generales lo que sea, y en las municipales puedes votar a un candidato que a ti te parece que lo está haciendo bien. Eu quería, persona más que quería ver o dato, eu creo que temos o dato que no baile en la silla la chica de la derecha. Gracias, Marco, que nos está vendo dende casa, é o noso control de calidade. Non sei se temos os datos de participación. Nos chamaba a atención que no Barco nas municipais nas anteriores hubo unha participación bastante baixa. A teño por aquí, bueno, a mí me resultaba bastante baixa no Barco. Esperade. 59,96. Sí, o sea, casi 60%. Casi 60, me parece bastante baixa tendo en conta que o Cera non conta, non? Na mesa da que veño eu agora houve máis de casi un 61% de participación. Solo podes extrapolalo a unha mesa, claro, evidentemente. Bueno, pero non sei, estou refrescando aquí na aplicación, seguide falando. Que te podes preguntar a José María. Unha participación solo moi elevada, non? Nas Xerais nas Xerais na mesa das casas baratas hubo casi un 78%, 79%. É que é moito. É moi significativo, En que considerades que, o sea, cal pode ser o motivo desa menor participación? Porque non parece que fose esa por estas especificamente, sino que unha pauta no Barco, esa menor participación nunhas municipais. Porque el miedo estaba en las generales, no está en las municipales. En las municipales, en el Barco, sigue siendo 4 opciones, que son las de siempre, y un poco tú has dicho que más o menos se va a repetir lo mismo, que a lo mejor PP pierde uno, quizá entre el BNG no se sabe, pero es un poquito más de lo mismo. Mientras que a nivel nacional hay un partido nuevo que a todo el mundo le puso un poquito los pelos de punta y que parece que arrastra mucha gente, o quizá no arrastre tanto. Teníamos la experiencia de las elecciones andaluzas, que hizo que la gente abriera los ojos. Efectivamente. Bueno, iba a decir yo que además a José María le puedes preguntar lo que quieras de esa mesa, pero desde que esa mesa se puso en funcionamiento, porque tiene el historial completo de haber acudido. No, solo falta una. La inauguró José María. Solo falta una mesa.
No, Home, a da guardería, sí. O percorrido desa mesa vai desde Viloira hasta Teleclub, guardería. Claro. É como se fora un Benjamin Button ao revés. Empezas de maior e acabas nunha guardería de nenos. Pero bueno. Bueno, foi un largo recorrido. É que me siguen chegando os resultados, podemos avanzar os resultados definitivos en 3 mesas da rúa, agora os meterei aquí na maxia do Excel e farei chas e aparecerán. A ver que irrupción ten Ciudadanos na rúa. Bueno, pois mira, un concelleiro, vou a sacar ya son concelleiros Ciudadanos? Sí. Bueno, pues o mellor gañes unha porra, porque hai moitas na rúa, a estas horas xa hai moitas na rúa. Aquí hai que ganar porras para cenar. Bueno, hombre, aquí hai que gañar de todo. Mira, pois a verdad que está de último en todas as mesas, vale? Vos vou a dicir 3 mesas en datos absolutos e despois as meterei. Pero datos. Pois dou datos, o BNG na mesa do Rex. Nunha das mesas do Rex que hai dúas mesas, o BNG 74, o PP 97 gañarían esta mesa, PSOE 63, Rúa 57, moi próximo PSOE, e Cidadáns 14. Nesta mesa do Rex gañaría neste caso o PP, segundo o BNG, e eso, como dicimos, o Rúa moi próximo o PSOE na rúa nunha das mesas. Na do Concello, nunha das mesas do Concello, temos tamén datos definitivos. O Partido Popular gañaría con 133 votos, o segundo máis votado sería o PSOE con 84, despois, aquí, o mellor hai sorpresa. Uy, no, estos son las europeas. Olviden estos datos que eran que son secretos hasta son. Claro, que de repente ves o Podemos y es de... A mesa do Rex. Podes darlle para atrás. Terás un móvil chino, seguro. A mesa do Rex era das municipais. Sí, municipais, sí. Sí, vou a tapar as europeas para non confundirme. Pois din que a significativa na rúa é a mesa do Rex. Ahora meteremos os datos. Ciudadanos non saca concelleiro. Mira, na mesa do Concello hai... O PP gaña esa mesa con 115 votos e en segunda posición prácticamente empatan BNG e Rúa. Rúa 71 votos, BNG 73. O PSOE 46 votos. 46 votos. E Cidadáns 20. Eu creo que a irrupción do Rúa estaba diciendo José María, ya te lo dije. Diana tamén lo apuntaba, sí, efectivamente. Bueno, temos unha mesa máis, disculpade que vos la digo, a da Rúa Bella, a do Atrio. Neste caso, prácticamente empatados Partido Popular e PSOE. O Partido Popular con 115 votos, o PSOE con 111. Despois, en terceiro lugar, nesta mesa da Rúa Bella, serían 85 votos para o BNG, 48 para Cidadáns, neste caso Manolo e da Rúa Bella entendemos que tivera un pouco máis de tirón, ¿no? Entre os seus conveciños, e o Rúa 45. Vamos, que o Rúa non se está quedando atrás en ningunha delas, Efectivamente, non, o mellor vai ter podo darvos a cuarta da Rúa. Moi repartidos. Agora subo. Ciudadanos non vai a sacar. Agora sumamos. No caso de Fontei, vos voy a decir onde está Fontei, xa o sabedes. Fontei. A parroquia de Fontei. Na parroquia de Fontei, na mesa de Fontei, gaña o Partido Popular. En todas as mesas que dixemos, gaña o Partido Popular. Neste caso, segundo máis votado, o Partido Popular 125, BNG 95 votos, o PSOE 67 e o Rúa 44. Tampouco se queda moi atrás. E Cidadáns 8. E agora vos solto para que comentedes mentre se usa esta calculadora tan rota. Non, aproxímase aos datos que deras antes, non? Sí, efectivamente. Maioría o Partido Popular. O Partido Popular. Vai a ser o partido máis votado. Aí PSOE BNG disputanse a segunda forza. O Rúa vai a quedar claramente como terceira forza política. Se extrapolamos os resultados, efectivamente é así. Temos a da mesa do Concello, non sei se a dixeche. Eu teño a mesa do Concello, unha delas. Unha delas. Espera, dimos a mesa. Sí, está dada. PSOE BNG son segunda, terceira, Rúa segunda, terceira forza política, por aí. Hai que ter todos os datos, pero... Bueno, si queredes, mentres sumo aquí, podemos comentar respecto a Xerais, ¿no? Un pouco a diferencia na Rúa respecto a Xerais, onde puideron ir eses votos das Xerais nestas eleccións municipais. Vos estades facendo tamén a lei de onda aí. Tes datos do barco? Do barco teño bastantes datos, porque como me mandan desde a sede de PSOE bastantes mesas,
Cada un ca súa calculadora. Agora facemos poñemos música. Eu creo que podemos o mellor facer unha pausa, meter uns vídeos de ambiente, deixenos meter estes datos da rúa no sistema. Xa podemos comezar a comentar algo xa máis en concreto. E unha musiquita. Antes non se escuitaba música, volvemos a probar. Vamos a probar, porque estaba todo como a la mañana, que sí se escuchaba e ahora pues no. Pues mira, vamos a facer o seguinte. Primeiro unha musiquita, unhas cuñas, que de algo hai que vivir. E despois, cando queras, avisas a Humber para que meta uns vídeos desos de ambiente que fuches gravar tú pola tarde polo barco. E en canto teñamos a proxección destas primeiras mesas da rúa, xa saben 5 mesas das que xa temos o escrutinio, unha do Concello, unha do Rex, a de Fontei e a da Rúa Bella. En realidad, 4, me acabo de inventar a quinta. Lles damos os datos, regresamos a con eses datos. She played the fiddle in an Irish band, but she fell in love with an Englishman. Agora xa temos audio, nos acaban de confirmar que efectivamente a música que metemos por mesa non entra, se están perdendo uns temazos tremendos, pero... Que Marco, me estás llamando, que no, ya te estoy atendiendo. Marco, gracias, estamos aí a dolor. Aparte estuvo toda a tarde intentando conseguir que encaixara o streaming de Facebook na web de Somos Comarca. Xa lles anunciamos, isto é un gran error, nos van a ter moitas veces, lo siento, en vídeo, porque a verdade que é unha oportunidade comunicativa única. Despois falaremos deso, imos meter os datos. Agora imos deixar, como lles anunciábamos, con unhas imaxes de, a ver que gravaches por aí, Alex, de ambiente das mesas electorales a pouquiño tempo. De hecho, pechando. hablaba con una presidenta de la mesa, en este caso creo que era la mesa B del Teatro Lauro Olmo, y le preguntaba un poquito pues por el nivel de participación y cómo se había sentido a falta de 10 minutos para el final de la jornada electoral. Ahí en el tiempo de descuento, ¿no? Estamos aquí un poco Pepe Domingo Castaño todo, en plan. Como le gusta a Alex Lorenzo las cosas. La mesa del Rex, siempre 10 minutos para el final. Bueno, eso, les deseamos que esos minutos de ambiente y regresamos. De la historia, estás cerca de los momentos que nos hacen avanzar. Nuevo Toyota Corolla Hybrid, con Paper Drive y opción a Toyota Complete. El mundo evoluciona. Te esperamos en nuestro centro oficial Toyota, Navaliegos, en el Polígono Industrial del Bierzo, en Ponferrada. Pinturas Carretero, trabajos de pintura y decoración de interiores y fachadas. Impermeabilización de terrazas y cubiertas con garantías, aplicador homologado.
Emanuel Quiroga 13, Pinturas Carretero. ¡Felices fiestas! Frutas García, la calidad de siempre en frutas, verduras y legumbres traídas de la huerta del Bierzo principalmente. El buen precio, ya que contamos con almacén propio. Nuestro producto no pasa por intermediarios. El servicio impecable de Conchi siempre está dispuesta a aconsejarte sobre lo bueno de nuestros productos. Por todo esto y más, Frutas García, en la huerta de noche, en su mesa de día. También pan, empanadas, quesos. Residencia Geriátrica Nuestra Señora de Fátima incorpora un nuevo servicio de acompañamiento de residentes al centro de salud y al hospital. Habitaciones de más de 45 metros cuadrados para uso individual o compartido, en un enclave único, dentro del casco urbano de Obarco y a un paso de los centros hospitalarios. Siempre nos adaptamos a su presupuesto, sea autónomo o dependiente. Residencia Geriátrica Nuestra Señora de Fátima. Calidad de vida para los mayores y sus familias. Llámenos al 988 32 15 16 y le informaremos, o visítenos y le mostraremos nuestras instalaciones. Su bienestar, nuestra razón de ser. ¿Pones excusas cuando toca cortar el césped? Pero si puede cortarse solo. Llega la comodidad a tu vida con el robot cortacésped Automower de Husqvarna. Totalmente automático y silencioso. Tu césped perfecto los 365 días del año. Solicita una prueba gratuita en tu distribuidor Husqvarna. Automower Husqvarna, número 1 en ventas. PSI Prada Sistemas. Obarco, Polígono Industrial de Arraña. Bueno, eu creo que nos están vendo aquí que nos desesperamos para poder sumar. Entón, a medida que nos veñen os datos, che vou a pedir, te parece, Raquel, eu fago reconto das que van entrando da rúa e ti fas do barco. Non sei se temos outros concellos. Cristian, que te asomas por la ventana. Nos queres dicir algo? No preguntar. Pero estamos en directo, contanos. Vale, que te parece? Te vou cantando votos da rúa e me sumas os totais? Porque xa temos 5 mesas na rúa, o sea, isto son 7. Así Son que sete, estamos así que... moi preto do escrutinio definitivo na rúa. Entón, BNG 74, 73, 85, 95 e 78. Cantos che dan? 405. 405 votos para o BNG con 5 mesas escrutadas. Imos co Partido Popular. 97. Mais 115. Espera, non sei se non tenemos aquí unha repetida, porque tengo municipio... Ah, no, sí. Mais 115 outra vez. Mais 125. Mais 109. 561. 561 votos o Partido Popular, o BNG 405, con, como dicimos, 5 mesas escrutadas. Ok. Imos agora co PSOE 63, 46, 111, 67
e 66. 353. 353 votos. Neste momento, por diante do PSOE estaría o BNG na rúa. E imos precisamente co rúa, con Rueses Unidos adiantes, o partido de Solarat. 56 votos no REX. 71 votos na mesa B do Concello. 45 votos na Rúa Bella. 44 votos en Fontei. E 61 votos na mesa A do REX. 277. 277. Neste momento estaría en cuarta posición, pero veremos con cantos concelleiros. E por último, Cidadáns, que como lles contamos, no REX, na mesa do REX B, acadou 14 votos. 14. No Concello B, 20 votos. Na Rúa Bella, 48. En Fontei, 8. E no REX A, 12. 102. 102 votos, aínda lonxe de acadar ese primeiro voto. Entón, aquí, aplicando a lei de On, magia potagia. Serán 4, 3, 2. Seguimos igual, sí. No. 118 por... Ui! O Rúa sube a 3 neste momento. O Rúa 3 concelleiros, perde un o PSOE. Neste momento, polos cálculos que nos facemos, serían 4 votos o partido, 4 concelleiros. Gracias. 4 concelleiros o Partido Popular, 2 concelleiros o PSOE, 2 o BNG e 3 o Rúa. Con esta proxección de votos, decimos, pero bueno, xa podemos considerarlo bastante significativo. Que opinades? José María fai así, que non te lo crees. No, pero como si un ten 3,53 e o outro ten 2,77, non pode 3. Imposible. O sea, que calculei mal, non? Claro. É imposible. Claro, é que... É imposible por lógica, porque son de letras. Son 4, 3, 2, 2. Aí es que me falta calcular aquí os votos de Cidadáns. Creo... Vale. Eran 100... Temos en total 561 votos para o PP, 353 para o PSOE, 277 para o BNG e 405 para o Rúa. Sí. No, ao revés. 405 BNG. Vale. E 277 para o Rúa. Vale, que está aquí intercambiada la fórmula, pero ahora o correximos. Poño aquí Rúa e aquí BNG. Entonces, Dosisa ten máis sentido. Isto 4, 3, 2, 2. Sí, 4, 3, 2, 2. 4 PP, 3 BNG, 2 PSOE, 2 Rúa. Non lle chegan os 102 a Cidadáns para entrar. No, na Rúa suele estar casi no... Cantos necesita? 115, polo menos, ou 20, por aí. Bueno, depende, sabes eso que pasa? Que na Rúa este ano no censo electoral hai 200 persoas menos, que nun censo de 3.500 é bastante. Entonces, a verdad que non sabemos onde estuvo o límite nas anteriores, pero vaya, temos 3 BNG. Vaya panorama para xogar agora mesmo. Si, hemos tú pasando aquí. Vaya panorama. Eu sei que non podemos falar mentres poñemos os gráficos, pero simplemente imos pinchar un momento para que o vexa xente. E agora regresamos. Así estaría neste momento o resultado na Rúa xa con 5 mesas escrutadas. Non sei se podemos comezar a calcular cousas no barco tamén. Temos algúns resultados, imos facer o mesmo. Si les parece, decíades que se veía venir na Rúa. Esa entrada, esa irrupción de Vicente con 2 concelleiros neste caso. Sí, eu creo que é un resultado lóxico, non? Un resultado lóxico. Vicente ten o seu apoio, un home moi coñecido e bueno, mantuvo o tipo, non? Mantuvo o tipo e nada, e vai ser chave para gobernar. Vai ser chave para gobernar, con quen? Claro, o sea, xa comezamos a preguntar con quen, non? Co Partido Popular, sin lugar a dúbidas. Bueno, Vicente xa participou dun tripartito no seu momento con PSOE e BNG. Eran outros tempos. Home, eran outros tempos, non? Pero quizá ahora no sea necesario. ¿En qué sentido? Que si es como tenemos ahora calculado, no tendría que... Bueno, pero podería sumar as súas forzas tanto a un lado como outro da balanza. Pero yo creo que por afinidad iría más hacia PP o Partido Popular, hacia el bloque, creo. Con responsabilidades de goberno.
eu supoño que José María me dice, faz unhas preguntas. No, a ver, se o pacto fora 4 millores había un ano para cada un, pero supoño que se acepta pactar será con PP será con responsabilidades de goberno, posiblemente escollendo concellerías que lle gusten a él levar. Por outro lado tamén pode ser o mesmo, pode haber un tripartito sin ningún problema, como se houve en outros tempos, pedindo que concellerías que lle guste levar. Eu apostaría que si vai pedir cultura, seguro, xa verás. Cultura e festas, non? Sí, en fin. Bueno, xa temos a mesa, estamos moi próximos ao escrutinio do 100% na rúa. Va como un tiro isto. Na mesa a do Concello, quen credes que gaña? A ver. Na mesa o Partido Popular. Recordamos que non somos ningún da rúa, só eres tú, o sea bueno, eu que sei, era por meterse un pouco de emoción, porque parece que estou cantando bingo. Pregúntalle a Alex que deli. Que ha votado allí. O Partido Popular. Sí, efectivamente, Alex. O Partido Popular saca 138 votos na mesa do Concello, entón xa nos vamos a 699. O PSOE, neste caso, 56 votos, tiñamos 353 máis. Me lo sumas tú casi, porque vou montar aquí unha. Dame. 409. Este está o PSOE. O Rúa tiña 277 e agora suma 79 máis. Vale. Quedache BNG. Pero canto suma Rúa? 277 máis 99 máis. Non, máis 77. Máis 350. Perdón, 79 na Rúa. 356. A ver, 277 máis 79. 356. 277 máis 79. Sí. 356. 356. 356. Vale, o BNG, neste caso na mesa da Rúa sería a segunda forza máis votada con 96 votos, tiña 405 máis 96. 501. 501. Vale. E Cidadáns tiña 102 e sacou 24 votos. Por 126. 126. Vale, imos ver a proxección, neste caso, seguimos igual. BNG 3, sí, vale. BNG 3, Rúa 2, PSOE 2 e Partido Popular 4 concelleiros. Non parece que isto se vai a mover con unha única mesa que queda. Que opinades? No, eu creo que me cale xa, ¿no? Porque xa é o resultado. Eu creo que non. E a verdade é que neste momento o resultado máis baixo, 3, 4, 7, a ver, 4, 3, 7, 8, 9, 10, 11. Claro, Cidadáns está con 126, pero o último diputado que entraría neste caso sería un do BNG con 167. Está bastante alto o listón para último para último concelleiro. Ia decir diputado, por fin o dixen ben. Entón, bueno, se vos parece que temos datos do barco, facemos o mismo, vos los vamos dicindo e os vamos sumando. Vale. Xa sabíamos que ia ser así isto en directo. Eu creo que a xente está entretida, que a súa cervecita, ¿no? Competición, Eduardo con calculadora e eu sin calculadora. Vale, e cando teñas ocasión de intervir, xa sabes, tú mira, eu teño contabilizadas Casas Baratas, Viloira, unha das mesas de Viloira, a primeira que saliu, e Veigamuiños, o sea que a partir de aí me decides. Vale. Que queres ir soltando datos? Eso xa o tes aí metido? Me podes ir... No, metes que... A ver, vale. A ver, que non sei se temos os de... Bueno, teño aquí Lauro Olmo. Lauro Olmo, efectivamente. Imos meter Lauro Olmo, entonces. Vou ir apuntando las mesas que metemos para que non nos liemos. Cada Lauro Olmo, 212. En que? PSOE. Vale, 699 máis 212. 699. Oi, perdón, 409 máis... Ui, perdón, que estou na rúa, quietos. Nos mováis. PSOE. Temos 667, sumamos... 212. 6, ¿cuánto? 6? 67. 667. E máis? 212. 212. Na mesa A do Lauro Olmo. 879. De acordo. PP temos 305. 131. 305 máis 131. 436. Ok, Riada ten 116 votos. Máis 45. 116 máis 45. 161.
Ok. BNG, 79 votos. Máis 27. 106. 106, vale. Isto era o Lauro Olmo A, non? Sí. Vale. Engadimos outra? Si queres. Porque neste momento... Lauro Olmo, ben. Sí, sigue sin cambiar. Sería o Partido Socialista 10 concelleiros, o Partido Popular 5, Riada 1, BNG 1. Ala, queres poñer Lauro Olmo B? Por favor. PSOE 879 máis 207. 879 máis 207. 1086. 1086. PP 436 máis 120. 556. 556. Riada 161 máis 39. 200. e BNG 106 máis 33. 139. 139. Eu tampouco vexo que isto se vai a mover moito, eh? Bueno, temos aquí un diputado de Riada, podería sacar o segundo, porque o último diputado está con 109 votos do Partido Socialista e Riada o segundo ten en 100. En 100. O sea que podería haber sorpresa aí e o Partido Socialista non perdería a maioría absoluta, pero sí que tería moi xusta e podería entrar Riada con 2 diputados. Vemos Concelleiros. con 2, podo decir 2 a partir de agora. Eu entendente. 2 personas. Con 2 persoas. Entendemos. Oye, imos ter que abrir un poquinho esta porta, porque temos máis mesas no barco. Concello B, si queres. Imos alá. PSOE 196. máis 1086. 1086 máis 196. 196. Pois 1282. 1282. Ok. O Partido Popular 556 máis 124. 680. 680. Riada 200 máis 36. Pois 236. BNG 139 máis 18. 157. 157, vale. E imos parar aquí porque temos resultados definitivos en 2 concellos, temos que velos agora e de momento se mantén igual no barco. 10 PSOE, 5 PP, 1 Riada e 1 BNG. E creo que temos os datos de Petín de... Veiga. Se o sabes, Alex, Con podes dalos. 100% escrutado. Con 100% escrutado, Petín e a Veiga. Petín... Pues en Petín 5-2. Sí, exactamente. O PSOE cantos votos? Sabemos o número de votos? Ahora mismo tendría que hacer las sumas. Bueno, o PP sube un... Petín 5-2, seguro. Seguro. Sí. Seguro. 5-2. Sí, Bueno, 5-2. buscaremos, agora retomaremos. Eduardo. No, hombre, estuve en Petín outro día, estuve en E sumache xente, en plan de fixo... A que vota cada casa? Estuvemos comentando e tal. Y en Aveiga también hay mayoría absoluta en este caso del Partido Popular. Mira, aquí vou facer, se me permitides, un recordo a un político tamén destos de casta da comarca, que é Manolo Rionegro, que eu recordo unha anécdota que me decía, eu sempre consigo, non sei, tiña como 234 votos, era tan preciso, e eu acertaba. Bueno, eso dicía, claro, eu tampouco decía, eu teño 234 votos. Un saludo a Manolo, que outro día vin e lle dixen, nesta ocasión non se presenta, sabes que estuvo na rúa moito tempo e despois ya tengo datos de los votos que me lo están pasando aquí como si fuera Eurovisión. 432 votos para el PSOE en Petín y en este caso 147 para el PP, y luego en Aveiga quiero decir también que el PP revalida la mayoría absoluta, 6-1 en este caso. El Partido Socialista se queda solo con la representación de Antonio Fernández. Tiña 2 antes. Sí, tiña 2. Sí. Tiña 2 e unha, entonces carambita. Sube 2 o PP. Sube 1.
Sube 1. 5 y 2 serán 7, 6 y 1 siguen siendo 7. En este caso, pues Juan Anta, pues parece que consigue... Revalida el título. Sí. Y revalida, además, Y temos consiguiendo más votos. temos datos de votos, non? No. Os saberemos ahora. Quedan 3 minutiños para que fagamos un directo por radio. Non sei que podemos meter mentres. O mellores podemos ir actualizando datos. Non van a escuitar sonido, pero van a ver os gráficos que imos ir actualizando en tempo real. E, bueno, van a ver un pouco o que hai o que hai dentro deste Excel e deste sistema que nos montamos. Raquel, te deixamos concentrarte 3 minutos. Y volver a cambiar todos los cachivaches, que la gente no lo sabe, pero aquí hay que hacer un montón de cosas para volver a la radio. 92.0 FM.
también con fuerza. Tenemos 10. Hola, aquí estamos de volta despois da desconexión. É que tiñamos a Cristian fora que nos iba pasando datos que recibía e agora me está dicindo, oye, que me tedes aí esperando. Cristian, gracias por vir. Temos esta xente aquí cómoda. Non sei se hai algún que quera un relevo, pero gracias por vir e por axudarnos a ver os resultados. Que saibas, te vamos a dar unha primicia a ti solo, vale? Así, agora que estamos en intimidade. Xa temos 16 mesas de 17 do barco con reconto e o resultado se mantén, señores. 10 concelleiros para o Partido Socialista, 5 Partido Popular que perde un e o BNG recupera o seu espazo no Concello de O Barco. Sería ¿no? Sería un pro BNG, un BNG, un Riada. Aquí teño algo raro. Aquí teño algo raro. Cantos te daban a ti, José María? Si perde un... Claro, o tiña 6 o PP e ese o gaña o BNG. O BNG. Eso que uno quería decir. Aceptamos, me lo compras. Eu desde hecho móvil non vi nada. Me lo compras, sí, é que temos aquí información provisional. Entonces, o BNG recupera ese asiento, quitando yo o Partido Popular. Non sei se algo inesperado, non sei que opinades. Podes opinar en este micro, se queres. Eu penso que non inesperado, porque tanto nas eleccións estatais como nestas, nos sondeos que había, se falaba de que o BNG iba a subir, que tiña unha racha de subir.
o Partido Popular ven un pouco en baixada cos últimos resultados e tal, entón non é tan inesperado, é bastante... A ver, supoño que estará aí no límite de sacar o concelleiro ou non, pero entendo que non é unha cousa... Bueno, é bastante holgado, porque o BNG ten 426, son os votos que recibiu, e o último concelleiro do Partido Socialista entrou con 316. O sea que é bastante holgado ese concelleiro. Se quedaron un pouco ás portas dun segundo Riada, con 281 votos, 316, bueno, por 30 votos non conseguiu un segundo Riada, pero en todo caso, bueno, cambia o panorama político, se mantén a maioría absoluta do Partido Socialista e o PP perde un representante. Diana. A mí me parece, lo único que no me cuadra es que perdiendo uno el PP lo gane el bloque, porque entiendo que no son los mismos votantes. Entonces eso que me acaba de pasar a mí na radio, efectivamente, cando estaba facendo análisis nese momento en directo, digo, non pode ser. Bueno, sorpresas levarás. Ábreme ese Excel que tiñas aí, porque pon os votos do 2017, do 2015, os votos exactos. Bueno, pero teño por aquí, porque podemos comparar, non? Nas eleccións municipais pode pasar cualqueira cousa. Achégate o micro, porfa, Eduardo. Eu participei en 4 eleccións municipais, non, como candidato aquí no Concello do Barco, e cualqueira cousa é posible, vale? Esos resultados son os que son reais, lóxicamente, un ciudadán que en unha vota PP pode votar BNG tranquilamente na seguinte. Eso está, sí, eso. Bueno, estamos vendo aquí os datos. Claro. O PSOE, de todas maneiras, perde 300, máis de 300 votos, Bueno, que pulsei por aí o ambiente, como andaba e todo eso, as expectativas do BNG era recuperar un concelleiro, non? Que polo que se ve o consigue. Si, está consolidado, basicamente, sí. Bueno, nas municipais a xente vota a persoa. Vale, vota a persoa, eso está claro. Home, estaba claro que Alfredo iba a revalidar a maioría absoluta, eso tamén era certo. Non, a única dúbida estaba en si Sabina era capaz de manter o número de concelleiros que tiña o Partido Popular. Riada, eu creo que chegou ao límite, non? Efectivamente. Bueno, como estamos a ver, pois o PP perdeu un. Falta unha mesa para facer valoracións, porque no Barco tiñamos calculado a perda de votantes que había e era de 200 tamén. Sí, case 200. Sí, case 200, sí. Un poquinho máis de 200. 250. Cente pico nesa mesa tranquilamente, sí. Na mesa que falta, entonces veremos. Bueno, Cristian, te temos aquí un pouco incómodo. Non sei se queres despedirte con algo, algunha reflexión. Pois era un pouco o que che dicía antes, que ao final que non iba a cambiar tanto a cousa en Valdeorras, como me preguntabas, que te sorprendía. Eu penso que en xeral cambia na rúa, pero bueno, que na rúa era onde estaba máis en dúbida todo, porque sempre están moi poucos votos. Entonces é un único cambio, pero o resto, polo que vexo, sigue todo igual. Bueno, te convocaremos máis veces, verdad, como analista político aquí nos micrófonos de Radio Valdeorras en Acero. Moitísimas gracias por acompañarnos e te deixamos que vayas á rúa, bueno, pues a disfrutar a ver o ambiente, a ver si nos están vendo nos bares ou algo. Vale, nos mandas mensajes que estamos conectados. Veña, gracias, Cristian. Chao. Gracias. Hasta logo. Bueno, eu creo que ten que haber máis resultados. Eu a verdade que fai un momento que perdín a última entrada do estou WhatsApp. Interesado en Rubiá, non? Porque é onde resido agora, entón pois non se comentou ningún dato ao respecto, non? A ver, xente de Rubiá que estuvo nas mesas, por favor, mándennos datos. Tengo lo que te falta, si quieres. Dame as absolutas. No, te lo mandan así. Vale, pois imos sumar 3.164, xa temos o 100% do escrutinio no Barco, señores. Nas webs do Ministerio vai tardar un rato. Aquí o teñen antes que ninguén. 3.164 soe máis 198. 198. De onde esta mesa? Do Gurrirán, que faltaba, non faltaba nada de Gurrirán. 3.362. PP 1.630 máis 98. 1728. Riada 562 máis 38. 600. BNG 426 máis 35. 461. Ok.
Bueno, se mantén igual, temos o 100%, xa lles decimos, de escrutinio no barco. Os votos totales son 3.362 para o PSOE, 1.728 para PP, Riada Cidadá 600 votos e BNG 461. A nova podemos destacar que o BNG recupera un espazo no Concello a costa do PP, que perde un asiento. E en Riada se queda a 30 votos de conseguir ese segundo concelleiro. Algo que engadir, José María, que te vexo? No, que é perfectamente extrapolable, dado que hai un 4% de abstención máis, que pode vir por aí tamén. Abstención. Ti crees que non se mobilizou tanto mellor o voto do Partido Popular? No, pero para estes flecos... Bueno, eu non quero falar do Partido Popular, así que preguntas a... Por? Porque la sabrá se mobilizou. No, eu non estou nese... Bueno, pero estamos facendo análisis, tampouco... O análisis que lle voto eu, que por esos 5 puntos de abstención, que pode haber demais, porque según o que teñes aquí... o de participación casi un 60%, e agora hai un 54 casi, un 56% de... Unha parte, o da participación é reseñable, non? É unha participación baixa. Por debaixo do 60%. Por debaixo do 60%. Hai 4 puntos de diferencia, me entendes? 4 puntos de diferencia porcentuales que aí aglutina un voto que pode ser de cualquera, me entendes? Mentras que, como decías antes, o PSOE ten 3.500 o 6.500, no, como era? 3.500 en aquelas había tido, non sei onde está eso. Temos aquí os datos das anteriores. O Partido Socialista 3.445 e nestas 3.362. Bueno, vais a 100 votos máis ou menos, non? Un pouquiño menos. 3.164, sí. Sí. Entón, e tivo o Partido Popular 2.077 e vais a casi 400 votos. En Riada sube un pouco de 563 a 600 e o BNG pega un salto de 100. En realidad pega un salto de 150 votos. Faltan 200 votos que desapareceron. Que era polo que non había salido nas anteriores pode ser abstención e tamén esa desaparición de censo que o mellor poda ter unha lectura sociolóxica de xente máis maior. Máis a abstención, non? Porque, home, é significativa, non? Sí, unha participación en unhas municipais por debaixo do 60%. Pasaban cosas raras, xente que votaba, que é bastante inexplicable, que votaba solo europeas e non votaba municipais. Sí, bueno, ese caso dase, sí. Pero bueno, ese es un voto de castigo, que también existe. Ese es el voto de castigo. Pero ese es un voto... Se estás nunha mesa e ves que ven a votar, a veces non entendes que eso poda pasar. Sí, porque a veces hai ciudadanos que están enfadados. Entonces no quieren votar a lo que ellos piensan o a su ideal porque algo ha sucedido. Hombre, si te sirve de no sé, iba a decir de consuelo, pero no. Nas casas baratas hubo 27 para Vox, nas anteriores yo houve 12. Aí se perderon 15, por decir en algún lado, por algún lado irían. Que o mellor foron para un lado ou para outro, non é extrapolable, pero quero decir que hai xente que o mellor non volveu, o mellor marchouse. Eu sigo llevo tanto a culpa o 4% de diferencia que hai. Oye, podo darvos un resultado? A ver, non sei se temos os datos, pero así con... O sea, se quedou no bolo, que son 7 concelleiros, bueno, se quedou a 15 votos o Partido Socialista de sacar o terceiro. Entonces estamos... no, en realidad son 5 aquí. No, está ben. Sí. Se quedou a 15 votos de sacar o terceiro o Partido Socialista. No bolo temos o escrutinio definitivo 100% e o Partido Popular 424 e o PSOE 210 votos. Aquí o reparto nos queda 4-2 definitivo. 4-2 non pode ser. No, 4-2 non pode ser. Ten que ser impar. Claro, porque o último concelleiro, quinto de Corzo neste caso, conseguiu con 85 votos e
quedouse o PSOE con 70. O sea, que se quedou a 15 votos. Eso comentábamos, aquí 5 votos, aquí 5 votos determina moitísimo. Manolo Corzo revalida, efectivamente. Temos que recordarlo, 74 anos eleva na alcaldía, xa perdín a conta. Dices 5 votos, acuérdate que ano que Manzaneda quedaron por un voto. Non me acordo, pero fíjense que os datos de Larouco creo que os podemos meter. Me podes abrir aquí o móvil, chula? Que tiñas aí os de Larouco. Son Manolo ten atado e ben atado. En Larouco tamén temos o 100% escrutado. En Larouco temos PP 156 e PSOE 127. Como? En Larouco. 156. Tiñamos dous candidatos novos, dúas novas caras en Larouco. Joaquín deixara... Efectivamente, en Patricia Lameiro deixara esos 20 anos de alcaldía en mans de Patricia Lameiro. Aquí tamén... Ui, perdón. Sí, continúa, perdona. Temos no PSOE a Nacho González, tamén unha nova cara. Dúas novas caras que acadaron este resultado. Temos un resultado... Podemos decir que no bolo... Sí. O sea, son 7 concelleiros e a maioría absoluta decidiron exactamente 7 votos. Porque o último concelleiro do PP entrou con 39 e o PSOE tiña 32 nese cuarto concelleiro. O sea, 7 votos decidiron a maioría absoluta en Larouco, que viñamos dunha situación, bueno, tamén similar de 4-3, non? Pero, neste caso, foi moitísimo máis xusta. Eu creo que imos a poñer os gráficos do que xa temos, Humberto, e non sei se podemos falar por encima dos gráficos ou sigue sendo problemático. Ese es un sí, un no, un... vale. Eso ya está solucionado. Está solucionado. Están nos pedindo, agora que o dice, están nos pedindo datos de Carballeda. Ainda non os temos, non nos chegou. Carballeda, Rubiá, por favor. E temos os, Saimi, o sea, o resultado na rúa, xa sabemos que é definitivo. É definitivo, efectivamente. É definitivo, pero non teño os datos da última mesa. Temos os datos totales en concejales, ademais. Pero nos falta unha mesa na rúa que eu non sei exactamente que mesa pode ser, porque temos Rex B, Concello B, Rúa Bella, Fontei, Rexa e Concello A. Pois a verdade que... No Atrio? No, Atrio é Rúa Bella. É Rúa Bella, vale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, e falta unha mesa. As casas baratas pode ser, eu creo que hai unha que nas casas baratas que creo que pode ser. Bueno, agardamos a que alguén nos lo aclare se nos están escoitando, señores. Pero bueno, o feito que temos os resultados de concelleiros, eso sí que é así. PP 4, BNG 3, PSOE e Rúa con 2 cada un. Ese é o panorama que temos na Rúa agora mesmo. Vale, estou cambiando aquí os gráficos en directo para simplemente poñer que temos o 100% do escrutinio tanto na Rúa, que xa saben, sorpresa para algúns, irrupción, din que me falta unha de Nimo. Bueno, temos a xente en directo aquí corrixindo. Efectivamente, estános corrixindo en directo. A que falta, a mesa que falta na Rúa, estános a dicir que Nimo en Campo Grande. Isto que están vendo en pantalla, resultado Campo definitivo, Grande. Cando son as 11 da noite, es riguroso directo dende o barco. Este é o resultado na Rúa, irrupción do Rúa con 2 concelleiros, perden a posibilidade de facer un bipartito PSOE e BNG pola súa conta, no caso de que, bueno, necesitarían o apoio do Rúa ou do PP, un pouquiño máis improbable. No caso do barco, isto tamén é o 100% do escrutinio. 10, 1 e 5 no barco, entra o BNG, recupera o seu espazo no arco municipal, na representación dos cidadáns. En Vilamartín non temos datos, en Rubiá non temos datos, todos estos son deberes por facer. No bolo sí que temos datos, deberían de actualizarse. Ahora los ponemos y pincha estudio mientras actualizo os datos, porfa, os gráficos, porque necesitamos actualizar gráficos. No bolo temos resultado definitivo tamén 5-2,
5 para o Partido Popular con Corzo e 2 para o PSOE. De Juan Ferreira. E no caso da Veiga temos un 6, aquí tamén sorpresa, unha subida de dous concelleiros do Partido Popular, de alguma maneira voto de castigo PSOE, que pasa de 2 a 1, a pesares incluso de que non ten neste caso a competición do independente. En Betín tamén temos as definitivas, pero hai que poñelas. En Larouco sí. En Tribes, bueno, Tribes todavía non nos sabemos. O sea, xente de Tribes, por que non nos manda de resultados? Xente de Tribes, que ademais, bueno, aí sí que hai un panorama tamén por ver, por lo que estamos a dicir, por eso que ten Tribes de que todos os anos sorprende, sexa o co que sexa, porque efectivamente moitas veces estamos esperando os resultados, pero é que sempre hai un panorama diferente, cada ano ten un panorama diferente Tribes. Estuve vendo aquí os datos de Petín, tamén se me permitides, polo que víamos que en Larouco por 7 votos non cambiou o acordo do goberno, non gañou o PSOE por 7 votos. 7 votos. E no caso de Petín, a verdad que tamén foron poucos votos, o sea, son 6 e 6, 12 votos. Por 12? Eu creo que soy hiperventilando. Está bloqueada. Por 12 que pasaba? Por 12 o terceiro Partido Popular, sí? No, en realidad este dato non é relevante, tes razón, me podo ir a mi casa. O sea, non é real. No, en realidad o que sí que, bueno, unha lectura que podemos facer en Petín é que neste caso o PP sube, sí, e Raquel non aguanta o tirón desa alternancia na alcaldía, neste caso sustituindo o seu irmão. Ti que tes algo de petinés, Eduardo? Ti que tes algo de petinés, que nos dices este resultado? De petinés estou casado en Petín. Pero eso era moi importante noutros tempos. Onde estás casado? Onde paces, non onde naces? Que conste que baraxábase un 6-1, Sí, baraxabas un 6-1. Efectivamente. Baraxabas un 6-1. Vale, eu creo... Rubiana 5-4. 5-4, telos definitivos, sí? No, lo dice el país, no. Lo dice. Y nos tamén o temos, non? Está non lo chegando tamén. Vale, imos meter 5-4. Bueno, 5-4 justico tamén, o que? Como estaba. Sí, pero a ver si temos o número de votos, témolos. Mira a ver si aí en el país se nos adelantaron. O sea, que o país chega antes os datos de Rubia que nos. Non pode ser. Porque hai... Hai un rubianés no país. Sí, nos gustaría ter os votos definitivos de Rubia para poder saber si foi xusta esa maioría absoluta ou non, ou holgada. Ese concelleiro que supera neste caso Elías a candidata do PSOE, non? En Rubia 5-4. Ok. Nos falta todavía algún resultado. Vilamartín, non temos Vilamartín. Alguén ten por aí Vilamartín? ¿Qué dice la jefa? Que nos los está mandando y no lo vemos, ¿no? No te enfades, no te enfades. Que ya lo están viendo. En Vilamartín o resultado foi... Revalidaría o PSOE, ¿no? En Vilamartín. Vale, é que Sonia nos está dicindo desde outro lado, pero ten en conta que aquí estamos con 5-4. 5-4. 5-4 con el 50% escrutado. En Vilamartín? En Vilamartín. Bueno, pero temos que ter resultados propios, non? Bueno, de momento 5-4. 5-4 co 50% todavía... É moi pouco, é moi pouco. Sonia, si sei que nos estás escoitando, nos non temos esos datos, non nos pegues. Temos Carballeda. Que sabemos de Carballeda? Algún escrutinio? Entrade... A ver, José, mira, sí que é verdad que hai concellos que tiñamos moito mellor preparada a cobertura mellor e que nos enviasen datos. Entonces, ahora sí que vamos a facer... Aquí o que pon 20% de resultados é 3. En Carballeda van despacito tamén. Bueno, pusimos en Rubia o 100% escrutado. Vale, ok. Ahora mismo vamos a mosarlles os gráficos. Oye, que xornada máis entretenida, ¿no? O que? Podía haber eleccións a semana que ven outra vez.
Outro día como hoxe. Agora toca descansar. Ahora toca descansar de política, agora toca traballar, ¿no? Un pouco tamén a reflexión é de, moi ben, este foi a confianza que vos deron ou que vos retiraron os electores e agora toca traballar, non? Sí, efectivamente. Toca traballar. Eu creo que a xente tamén está un poquinho cansada, non? Iso tamén temos lo que comentar. O feito de que estamos a dicir, bueno, que a xente non foi a participar tanto como nas xerais, xa, pero é que estamos a falar de cantos meses que levamos xa primeiro con ese tempo preelectoral, despois con toda a campaña, volta a empezar outra vez a campaña, verdadeiramente, bueno, a xente estamos lle pedindo un esforzo cando se ten que achegar a votar, e moita xente ten ganas xa de deixar de oír política. Bueno, non sei, eu sei non ti, eu xa sei que ti non. Bueno, a verdade que a mí me mola. Pero o sea, eu mo paso ben, porque eu, bueno, son das persoas que vive a política como algo de responsabilidade colectiva e un espazo no que debemos de participar e estar informados e non sei, o sea, non sei que opinades, pero bueno, non creo que a política sexa algo do que haxa que prescindir, me parece ben a participación, claro. Claro, a política o máis importante é a participación. Eu sei que non sei se poderemos chamar a algún dos protagonistas se hai xente que vaya a vir o estudio, aquí vamos a convocar a Sonia tamén para que esta xente poda respirar, porque aquí fai como 47 grados, pero e un 80% de humedad. Imos ver os resultados, chicos, vos pedimos un balance final destos resultados dos que temos o 100%, os vedes aquí en pantalla, o van a ver tamén os nosos espectadores dos que temos o 100%, de acordo? No barco de 5-1-1. Un titular do barco, Eduardo? Sí, bueno, home, que Alfredo pues, revalida a súa maioría absoluta, como era de esperar. Bueno, chamativo que o Bloque volva a ocupar o seu espacio, que sempre tuvo aquí en este concello, e creo que, bueno, que vai a ser positivo, sin lugar a dúbidas. Imos co resultados da Rúa, 100% escrutado. Sorpresa ou irrupción, ou mellor non tan sorpresiva do Rúa? Diana? A mí me parece algo previsible. Algo previsible. Sí, ya te dije al entrar que Solara tiene mucho tirón. Sí. Y bueno, de hecho, lo que sí que me parece digno de mención es que yo creo que los rueses han entendido muy bien la finalidad del voto útil. Entiendo que tenían dos opciones parecidas y se han decantado claramente por una, entendiendo que quizá el voto útil es al final el que... ¿Cal é o voto útil a ver, desde tu punto de vista? Personalmente, sí, claro. Yo creo que ellos tenían la opción de PP y Ciudadanos, que puede ser un programa quizá parecido, y ellos han entendido que tenían que optar por uno de ellos, por el que más les gustara, y que, bueno, pues de hecho han sacado 4. Imos entón agora a ver, que outro dato tenemos. Hola. Vale, me quedé sin internet. Como os quedáis, En directo, xa teño Vilamartín. Vilamartín, que temos tamén o bueno, eu creo que o 100% en Vilamartín, non? O 50% de escrutinio. 50% de escrutinio de momento. Son os datos que temos actualizados. José María, 5-4. O Partido Socialista perde un pouco de fuelle. Sí, un fuelle. Un fuelle, perde lle queda outro. Lle queda outro, non? A maioría absoluta son os 5 e queda outro. Espera, que me está facendo señas Alex, contame. Que temos os datos de Rubiá. Gobernar desgasta sempre, entón, pues bueno, eso é lógico. Temos os de Carballeda. Vale, pero non está al 100%, agora os actualizamos, de acordo? Temos datos de Carballeda, PSOE 63, PP 116, ESCO 20, eso en Carballeda, e na mesa de Casallo, PSOE 84, PP 116 e ESCO 33. Despois os sumaremos porque falta unha mesa. En Carballeda hai 3 mesas, temos Carballeda e Casallo, e falta unha mesa, non? A de Sobradelo, entendo. Vale, porque tamén será a máis numerosa e conta máis lento. Bueno, continuamos comentando en Rubiá, se repite, perden concelleiros porque perderon poboación e se repite máis ou menos o reparto.
5-4. 5-4, ni para ti, bueno, sí, para uno. En Carballeda agora calcularemos e no Bolo 5-2. Aquí, neste caso, Manuel Corzo tamén mantén a súa maioría absoluta con holgura, non? No caso da Veiga, tamén sorpresa de Cegais polos apoios que recibe neste caso Juan Anta, que sube 2 concelleiros e o Partido Socialista perde 1. E en Petín tamén perde un concelleiro, neste caso os socialistas que estaban no goberno, que se quedan en 5, e o PP, bueno, pues non vai estar tan solo no pleno municipal, que debe de ser bastante solitario, está solo con un concelleiro. E no caso de Larouco, o máis asustado, o resultado máis asustado, 3-4, xa dixemos antes por 7 votos, foi esa maioría absoluta neste caso do Partido Popular en Larouco. En Trives estamos agardando por datos, os actualizaremos e non é que regresamos a estudio, e agora simos a despedir a esta xente que tan amablemente estuvo aquí dándonos a súa opinión e facendo sumas con nós. Non sei se conseguimos que entre música, podemos poner unha cancioncita mentras nos despedimos, nos abrazamos, nos secamos o sudor e regresamos en directo en 5 minutiños. 5 minutiños. Moitísimas gracias por vir. Gracias. Nesta xornada electoral son as 11, tengo que dicir que son as 11. Dar vos a enhoraboa por este programa, vale? Eduardo e Maeseo, que estamos condenados a repetir xuntos experiencias deste tipo. Sí, bueno, alternativa unitaria desde o primer goberno de Alfredo, que foi pero un directo con vídeo cando fixeches tú nunha xornada electoral. En las semanas de cine 85. E además en pelotas. Venga, Brasil. Nos está retando, ¿no? No, que é bastante calor en el ambiente. Bueno, José María, Eduardo, Diana, mil grazas. Gracias a vos, que estades facendo un grande esforzo, moi aparte importante, porque mantede esa poboación ben informada, ademais, en un formato y daros la enhorabuena por la iniciativa. Que repitades, ¿no? ¡Ay, qué bonito! A ver, seguid. No, es verdad. La enhorabuena, a mí me han llegado WhatsApps. El malo voy a ser yo, entonces. No, yo quería deciros que me han llegado WhatsApps desde Francia, de gente que nos está viendo desde allí. Bueno, mira, ça va bien. O próximo en francés. ¡Qué bien, ¿no? ¡Qué emoción! ¡Qué emoción! Por eso son los franceses. É que ao final a información local e a comunicación próxima, que o que é de feito o lema de comunicación cercana e o lema de Somos Comarca, e un pouco o espírito desta casa, bueno, eu creo que é super importante. Mentras non se escoite o Trump, que nos somos agradecerles. O Trump tamén pode escoitar, non se quere. Bueno, xa sabedes cal era o lema de Vicente na rúa, facer a rúa grande outra vez. Creo que se nos va de las manos. En todo caso, grazas a vos. Volverán os dinosaurios. Gracias a vos. Bueno, pode ser, e o geyser aquel, ¿no? Pero bueno, gracias a vos, chicos, y nada, metemos unha canción e regresamos en 10 minutos a ver se xa podemos meter todos os datos. Found a reason for me
Mama, tell me how to live my life. Who are you to tell me if it's black or white? Mama, can you help me try to understand? Is innocence the difference between a boy and a man? My daddy lived the life, it's just the price that he paid. Sacrifice his life, just slave it away. Oh, there's one thing I hang on to that gets me through the night. I ain't gonna do what I don't want to. I'm gonna live my life, shining like a diamond, rolling with the dice, standing on the ledge, show the wind how to fly. When the world gets in my face, I say, have a nice day. Have a nice day. Take a look around you, nothing's what it seems. We're living in the broken home of hopes and dreams. Let me be the first to shake a helping hand. Anybody brave enough to take a stand? I've knocked on every door, down every dead-end street, looking for forgiveness and what's left to believe. Oh, there's one thing I hang on to that gets me through the night. I ain't gonna do what I don't want to. I'm gonna live my life, shining like a diamond, rolling with the dice, standing on the ledge, show the wind how to fly. When the world gets in my face, I say, have a nice day. Have a nice day. There's one thing I hang on to that gets me through the night. I ain't gonna do what I don't want to. I'm gonna live my life, shining like a diamond, rolling with the dice, standing on the ledge, show the wind how to fly. When the world gets in my face, I say, have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. When the world keeps trying to drag me down, gotta raise my hand, gonna stay my ground. I say, hey, have a nice day. Have a nice day. Have a nice day. Es fantástico que estés escuchando esto. Desde Autos Fermóvil sabemos que no es fácil apostar por una empresa pequeña. Queremos agradecer que después de 20 años sigas confiando en nosotros. Este mes, si compras un SEAT nuevo y entregas uno viejo, te regalamos 1.000 euros. Autos Fermóvil Selectium Premium en el centro de Obarco, porque la calidad no tiene precio. Recuerda, si quieres vender tu coche, te lo tasamos y pagamos al momento. ¿Quieres sentirte seguro? ¿Vivir y dormir tranquilo? Que no te roben, protégete. En Bedo Cerrajería podemos ayudarte instalando un conjunto de alta seguridad. Escudo protector, cilindro y cerrojo de alta seguridad, todo por 290 euros. Llámanos al 606 92 36 18 o pásate por nuestro establecimiento en Plaza del Príncipe número 5 de Obarco. Bedo Reparación de Calzado y Cerrajería. Que no te roben. Protégete. ¿Quieres proteger tus viñas del mildiu y de otras enfermedades como el Black Rot? Delan Pro es el sistémico que te permite sacar el máximo partido de la aplicación reforzando las defensas naturales de la planta. Delan Pro, tan único como el arte. BASF. We create chemistry. É un producto BASF, distribuído por Plantoval Obarco.
Sergal, empresa líder en bioseguridad y control de plagas, le pone freno a la avispa asiática. La velutina ha llegado para quedarse. Impídeselo con Sergal. Son más de 10 años aportando a nuestros clientes seguridad, solución y satisfacción. Nuestras oficinas están en Plaza do Príncipe 3 segundo A, en el teléfono 988-322-273 o en sergal.es. Sergal, su seguridad, nuestra mejor gestión. You make me feel funny when you come around. Yeah, that's what I found out, honey. What am I do without you? You make me feel happy when I leave you behind. It plays my mind now, honey. What am I do without you? Oh, took for granted everything we had, as if I found someone who's just like you. We got a little world of our own. I'll tell you things that no one else knows. I'll let you in when no one else goes. What am I doing without you? All of the things I've been looking for have always been here outside of my door. And all of the time I'm looking for something new. What am I doing without you? What am I doing without you? Well, I guess I'm ready for settling down and fooling around this over. And I swear it's true, no buts or maybes. When I'm falling down, there's always someone who saves me. And girl, it's you. Oh, honey, how life can be so surprising. I'm just realizing what you do. Oh, we got a little world of our own. I'll tell you things that no one else knows. I'll let you in when no one else goes. What am I doing without you? All of the things I've been looking for have always been here outside of my door. And all of the time I'm looking for something new. What am I doing without you? Well, it's feeling right now. So let's do it right now. Praying that somehow you will learn this. No sé qué, no sé qué estaba sonando. Pues pero- live. Vale, ok. Luego volvemos a poner Habla Pueblo Habla. Continuamos aquí, Valdeorras, Francia, que nos estaban comentando que nos estaban escoitando en de Francia. Dime. Que me falta el ordenador para poder hablar pueblo. Claro, tú pongo que quieras. Son as 11:30 da noite. Poderíamos estar aquí hasta as 3 da mañá, que sí, equipo. No. Bueno, a ver. Pobre Isaco, tivemos aí recluído, estuvo mirando datos e hai algunhas cousas interesantes nos datos que nos faltaban por dar. Algunhas cousas interesantes. Temos Vilamartín. En Vilamartín neste momento, eu creo que en Vilamartín está o 50% escrutado, máis ou menos, pode ser? Que tiñas aí o dato? Teño aquí o dato no ordenador. Sí, está 50% escrutado. O 50% escrutado, hai que decir que son os datos oficiais do Ministerio, co cual o mellor sai máis mesas e sai un reconto maior. Hai un empate. Bueno, o PP e o PSOE non están tan distantes. PSOE 292 votos, Partido Popular 209 e BNG 19. Neste momento o PSOE ten 5 concelleiros, co cual perdería un, e o Partido Popular ten 4. Aquí me salen 9, efectivamente, ten 4 concelleiros, pero coa circunstancia de que o quinto concelleiro neste momento do PSOE é con 58 votos e ten 42 votos o seguinte do PP, o sea que aquí 10 votos poden definir tamén unha maioría absoluta. Sorpresa en Vilamartín, que perde apoios de momento co 50% escrutado, tamén o dicimos, perde apoio Rique. Non sei se era un resultado esperado, Isaac. Vilamartín te queda lonxe. Non segui moito a campaña de Vilamartín, non sigo moito a situación de Vilamartín, pero sí que é un punto forte do PSOE, no?
nesta especie de aldea gala que se chama o cuadrado vermello, como lle chama algunha xente. Me gusta máis cinturón vermello, pero non é cinturón vermello, que se xa non Valdeorras. Como lle chaman, hasta enclave así do PSOE, non? Sí, non sei como estarán indo as cousas en Ourense, non sei se nos podes buscar eses datos para ver como van na Diputación, porque agora ás 11:30 da noite é posible que tamén teñamos datos da Diputación. Podemos iso sí adiantar que temos máis escrutinio que o que hai na web do Ministerio en Carballo de Valdeorras, no que o Partido Popular sacaría 6 concelleiros e o PSOE 3, quedaríanse neste momento con máis ou menos o 50% escrutado, tería o mesmo resultado que nas anteriores elecciones, a do 2015. Que sabemos de Ourense? En Ourense, co 91% dos votos escrutados, teríamos como gañador das eleccións, teríamos o PSDG-PSOE, que sacaría 8 concelleiros con 13.387 votos, seguido polo PP con 7 concelleiros con 11.510 votos, e Democracia Ourensana, que tería 7 con 10.899 votos. Isto é bastante interesante porque non estaría tan clara a composición da Diputación. É un cálculo complexo porque habería que sumar todas as cifras dos Canto concellos. saca Jácome, a Democracia Ourensana? 10.899 votos. Cantos concelleiros? 7. Tiña 6, non? De feito, os últimos sondeos dabanlle incluso que podía ter entre 5 ou 6, non lle daban 7 os sondeos dos últimos días. A Democracia Ourensana, que, perdón un poquinho o hilo da conversación, dabanlle incluso menos. Entonces, te lanzo el hilo. Entonces sorpréndeme un poquinho que conseguira 7, un resultado positivo para Jácome. Bueno, E a ver que pasa na Diputación, porque se perde na Diputación, eu aí o pacto Democracia Ourensana Partido Popular non o vexo tan sinxelo, o sea, non o vexo sinxelo porque son intensos, non? Solo hai que ver os últimos plenos dos últimos 4 anos na cidade de Ourense, non? Creo que Jácome... tamén na Deputación, porque estaba Jácome na Deputación. Bueno, non sei se Jácome ou Jácome. Democracia Ourensana. Democracia Ourensana. Sí que é verdad que non é que se levara mal con algún partido, prácticamente eu creo que con todos. Sí, é que claro, a hora de predecir con quen vai pactar Democracia Ourensana xurden moitas dudas, precisamente porque iso critica a todos, entón logo non se sabe moi ben por onde pode tirar. Probablemente, porque iso non se pode predecir, pactará co PSOE, pero quen sabe, porque Democracia Ourensana é un partido que é moi seu, por decirlo. Bueno, pero é sorprendente que suba en representación, a verdade, non? Bueno, non sei cantos tiña no 2015. Tiña 8, pero tiña 8, as enquisas dabanlle peores resultados. Entón, dentro do malo, pois mitigaron un pouco a caída. Bueno, e o PSOE regresa como forza mayoritaria no Concello de Ourense. Estamos ante eu teño que dir que un cambio histórico. Efectivamente. Porque pensamos que o Partido Popular en realidad nacera na Deputación de Ourense e o mellor da circunstancia de que, bueno, ten que negociar para manter a absoluta. Me estás dicindo que xente que vai vir? Que vou chamar. Que vas chamar, vale? Imos chamar a varios candidatos, che parece? A mí me parece maravilloso, por favor. O que pasa é que, claro, estamos aquí, a xente está vendo a cociña da radio. Cociñas, bocatas. E temos a proxección de casi todos os resultados. Si podes poñer o gráfico e facemos un repaso porque había resultados que nos faltaban por dar. Sí, refresco. Ben, no barco, definitivo. De feito, agardamos que Alfredo e o resto de... Alfredo, un dos candidatos, creo que o primeiro que ten en lista Alejandro Lorenzo, o primeiro que imos chamar. Agora mesmo acabamos de falar con él, pero a ver se pode entrar neste directo. Estaba a dicir que a súa idea era vir aquí, pero agora mesmo ten tanta xente na sede do PSOE que estaba a dicir precisamente non podo deixar a toda esta xente aquí, non podo chegarme agora mesmo. Mal, Alfredo, mal. Bueno, ímolo chamar por teléfono a ver se podemos falar con él. E tamén temos en espera o candidato da Rúa, a ver se podemos falar con Álvaro Fernández, que tamén está en este caso Mesa Álvaro.
Álvaro Fernández. Álvaro Fernández, temos no outro lado temos Álvaro, imos poñer un momento gráfico do resultado na rúa mentres entra Álvaro polo teléfono. Xa saben que o escrutinio do 100%, o Partido Popular 4 concelleiros, baixa un respecto ao 2015 e temos con 2 o Rúa que irrumpe desmontando un pouco mellor os plans dese bipartito que posiblemente quixeran repartir de BNG e Partido Socialista. Neste caso o BNG mantén os 3 concelleiros e o PSOE perde 2, e creo que xa temos Álvaro e o vou a deixar contigo, Raquel, e vou a aproveitar. Álvaro, hola, son Cris, como estás? Hola, boas tardes, Cris. Bueno, non sei se boas noites xa. Bueno, para non saber pola mañá, pero non sei se estades celebrando ou alegría contida. A xente está moi contenta, pero teño un sabor agridulce. Sí, polo último que falamos, verdade? Claro. Álvaro, moi boas noites. Claro, boas noites. Efectivamente, a última vez que falamos nesta radio, Álvaro e eu, pois estábamos a dicir precisamente que este panorama que se presenta por diante, o panorama dos pactos, a Álvaro non era o panorama que máis lle gustaba, claro. Pero os pactos non están mal, non? Tamén obligan a negociar, a reconducir políticas, a axustar, non? Xa, bueno, pero xa era incertidumbre, non sabemos todavía o que pensan os outros grupos nin como van a reaccionar. Falaches con algún dos outros candidatos esta noite? Non, de momento non falei con ninguén. Pero bueno, aquí se apuntaban os nosos analistas, verdade, Raquel, que parece que un posible pacto de investidura co Rúa fose o máis probable ou que se vislumbrara como máis, posible. Eu que realmente quero hoxe tamén comentar contigo como te sintes, porque verdadeiramente es tío que gañou. Bueno, sí. É o partido do PP, esa lista nova do PP, esa nova ilusión, esa nova xente que se presenta polo PP na rúa. Claro. Estoy moi contento, realmente estoy moi contento pola victoria, pero parece que se me queda algo no camiño, sabes? Porque tiña esperanza de que os compañeiros, a lista, que xa che comentara que estaba moi unida, pois que puderan chegar conmigo e poder facer cousas xuntos. E quédame aí esa sensación de pérdida, sabes? Bueno, pero seguro que poden traballar igual, ¿no? Sí, bueno. Quero dicir, aunque non estén... Quen entra? Recórdanos quen entra no pleno municipal contigo. Entra Tere, entra Joana e entra Raúl. Efectivamente, hasta Raúl. E que tal a túa química con José Vicente Solarat? Pois non falamos nada. Encontreino a pouco de saber que se presentaba na candidatura no Corinto. Atopaxe no Corinto? Sí, atopei no Corinto, sí. Estaba eu tomando algo e entrou el. E xe, home, que sorpresa. Dixen, que ves pintar. Pero bueno. Pero realmente vos sorprendeu. Ten tanto dereito como calquera a meterse neste jaleo. E de feito aí están os resultados, que sigue aí manténdose os números. O combustible, José Vicente Solarat. Incombustible. E que opinas? Tes algunha opinión sobre os rumores ou os comentarios que había na rúa que dicían que fora unha estrategia do Partido Popular que se presentara ao rúa para evitar a que se repetise o bipartito? Eso supoño que é eso que tú dices, son rumores, cada un xoga as súas cartas, entendo que aos outros oponentes lles interesaba dicir eso, claro. Bueno, aquí non temos os datos finales, eu creo, da rúa. Si, deben de ser, bueno, é que xa non sei. Tes os datos, tes o número final de votos, Isaac? Na rúa, o PP con 879 votos, 4 escanos. O Bloque Nacionalista Galego queda segundo, con 610 votos, 3 escanos. O Partido Socialista 526 con 2 escanos, e a rúa de Solarat 430 votos e 2 escanos. E Cidadáns canto sacou ao final? 160 votos. 160. Bueno, se quedaron... Non teñen representación... Non teñen representación e quedaron bastante longe, ademais, de conseguirla. Efectivamente, Cidadáns non entra no Concello da Rúa. Bueno, nós desde este programa que estamos a facer, este programa especial, Álvaro, quedanos darche a noraboa, porque, pois, o que dicimos, ao final, esa lista que conformabas, ese titubear ao principio, ese lanzarte despois, ao final, pois, deu o resultado que deu, e irrumpes no Concello da Rúa como a forza máis votada, o PP a forza máis votada, e agora pois queda por diante moito traballo duro.
Sí, sí, claro, nos temos todas as ganas do mundo, para eso nos presentamos, para intentar arranxar algo. Bueno, feito, pero perdón, concelleiro, tampouco nos vengamos moi arriba, ¿no, Álvaro? Sí. Bueno, non sei como serían os resultados de non presentarse Ciudadanos, porque son 160 votos que non conseguiron escaño, pero bueno, non sei se darían, non, eu non fixen cálculo. Te podemos dicir canta xente votou na rúa Cidadáns nas Xerais, 240, así, 240 máis ou menos, creo. Sí, bueno, 265. O sea que, bueno, parece que un voto que ten consolidado, bueno, 100 menos. 100 menos. 100 menos. O sea que sí. Bueno, pois Álvaro, boa noite, que disfrutedes do que queda de velada e, bueno, noraboa a todos os concelleiros e aquí estaremos vixiantes vendo como traballamos, ¿no? Como facemos e a ver que pasa coa quen goberna na rúa con esa investidura. Efectivamente. Aquí estaremos a escoita. Moitísimas gracias, Álvaro. Moi ben, moitas gracias. Moitas gracias, boas noites. Bueno, aí tiñamos a Álvaro do Partido Popular, perdón, concelleiro, é a forza máis votada, como destacábamos, e se sinte máis perxudicado, me chamou a atención polo Cidadáns que polo Rúa. Sí, efectivamente. Un pouco estrano, ¿no? Pero bueno, un pouco estrano. É unha valoración que fan, entenden que o Rúa mellor lle quitou máis votos ao Partido Socialista, que perde un concelleiro, pero tamén hai un concelleiro que se leva deles. Creo que temos datos, estos de Vilamartín son definitivos. 100% escrutado. Ok. Aí está Isaac, que erixiuse hoxe no facilitador de datos en directo. Temos xa, creo, ao outro lado do fío telefónico Alfredo García, o que podemos seguir chamando alcalde. Moi bons días. Moi bons días. Buenos días. Buenos días, pero vamos. Alfredo, levamos aquí 6 horas. Que nosotros hayamos perdido el control del tiempo y de la realidad. Está bien, pero vosotros no. Te voy a contar. ¿Sabes lo que estaba, en qué estaba pensando ahora mismo, Alfredo? En esa llamada que voy a tener que hacerte mañana desde la radio para que me cuentes esto mismo. Pero claro, tengo que pensar hoy en clave espectadores, tengo que pensar hoy en clave internet, en clave streaming, en clave actualidad, que es lo que estamos viviendo ahora, Alfredo. Alfredo, enhorabuena. Muchas gracias. ¿Cómo lo estáis viviendo? Que le decía yo a Cristina de la Torre que no podías ni acercarte. No, porque aquí hay mucha gente y me sabe mal dejarlos, ¿no? Entonces bueno. Si hay comida, pasámonos después, ¿eh? Estamos y va a sobrar, y va a sobrar. La verdad es que estamos encantados. Estamos encantados porque conseguir por quinta vez una mayoría absoluta y que te sobre con uno por encima. Y que además estuvimos durante buena parte del escrutinio. Es verdad que era casi imposible llegar a los 11, pero estuvimos buena parte del escrutinio con 11, ¿no? Y luego es que es muy difícil. Entonces, pero vamos, encantados, porque, repito, 5 mayorías absolutas, 6 legislaturas ya, 6 mandatos, pero con 5 mayorías absolutas son casos... en concellos del tamaño del Barco no son frecuentes y por lo tanto muy contentos, claro. ¿Cómo ves el panorama, Alfredo? Y bueno, pues también en la alcaldía, en el panorama del Concello de Barco, irrumpe BNG. Tenemos un concejal que también representará a este grupo. Ahora mismo van a ser en el Concello de Barco 4 las formaciones políticas que estén representadas. Bueno, yo creo que es bueno, siempre es bueno. El debate político es importante. Que todo el mundo tenga el altavoz que se representa el Pleno, pues es importante, ¿no? Yo espero que todo el mundo venga con la idea de aportar, de sumar, y por lo tanto nosotros estaremos encantados de debatir y discutir pues todas las propuestas que se hagan. Y evidentemente aceptaremos muchas, lo hemos hecho en esta legislatura también, hay cosas, hemos pactado muchas cosas, por ejemplo, en el mes de septiembre después del Cristo hablaremos del plan de movilidad que el último documento que tenemos fue pactado, prácticamente la inmensa mayoría de las aportaciones que hizo tanto el PP como Riada, las aceptamos, por lo tanto, quiero decir, yo creo que eso es lo positivo, eso nosotros lo hemos tenido claro siempre, ¿no? Un concello es para sumar, no es para enrocarnos cada uno en nuestros programas, en nuestras ideas y ser bueno, pues así en ese sentido excluyentes, ¿no?
Alfredo, garda algo, xa empezas plan de mobilidade, etcétera. Eso xa mo contas mañá. Claro, garda algo, volve a celebración, norababa por esos 3.362 votos, baixades un pouco respecto ao 2015, pero mantedes esos desconcelleiros. Sí, pero subimos en porcentaje, ¿eh? O sea, subimos un poquito, había menos votantes, hubo menos, o sea, había menos, en el censo era un poco inferior, hubo menos, el porcentaje de votos fue algo menor, y eso hizo que se perdiera el número de votos totales, pero el porcentaje de votos que obtuvimos fue hace 4 años estábamos en el 52, creo que 65, y ahora hemos estado en el 53 y pico, no recuerdo ahora los datos. Por lo tanto, al final los porcentajes sí que son los que dan los datos reales. Muy bien, pues Alfredo, te despedimos y dejamos que vaya a celebrar. ¿Qué te parece, Raquel? Claro, que siga celebrando. Pues ahora estamos aquí con la gente y está como loca, y entonces pues efectivamente como loca, o sea, fiestón no PSOE. Como loca, no, es verdad. Titular pues mañana, te voy a decir una cosa, no, habitualmente nunca habíamos hecho una fiesta así. Pero pues esta vez se empeñaron, porque yo era más, pues yo siempre soy una persona muy prudente, entonces vamos a esperar, y luego salíamos y tomábamos algo por ahí y demás, ¿no? Pero este año dijeron, no, vamos a llevar y hacemos la fiesta en la sede, ¿no? Y efectivamente aquí está todo el mundo encantado. Pues muchas gracias, Alfredo. Bueno, pues, gracias a ti. Adiós. Gracias, efectivamente. Bueno, pues gracias por utilizar este balcón, porque al final utilizó ao streaming, ¿no? Como el balcón, ¿no? Nosotros como partidos a nivel balcón de Pedro Sánchez. O balcón, o balcón aquí en directo. Antes de chamar a máis protagonistas, que non sei, bueno, pensaremos agora máis, temos que dar algún dato curioso, resultados que non estábamos dando e que son interesantes. Na Pobra de Trives, neste momento, o Partido Popular perde o goberno. O Partido Popular, que son os que antes estaban en ATI, domingo perde o goberno porque co 60% escrutado ten 4 concelleiros, o PSDG-PSOE 5 e son de Trives 2. Vaya. Sorpresa en Trives tamén, sabíamos que Trives nos daría un titular. Gracias, Trives. Castigo? Non sabemos si castigo por ese cambio de siglas, pero sí que é verdad que un cambio respecto... Eu creo que podemos poñer o gráfico, Humberto, para que a xente o vexa. O 60%, non? Espera, refresco, efectivamente se ve Trivesa, non? 4, 2, 5, vimos de 7, un 3. Un cambio interesante. Bueno, PSOE que aparte regresa con 5 concelleiros que ni sequera estaba na corporación municipal, non? O sea, un cambio importante. Manzaneda, tamén hai un cambio importante en Manzaneda. Son de Manzaneda, paga o cambio de candidato o cambio de a partir do 100% do voto escrutado, non? Perdería, ademais, con contundencia, o goberno pasaría dos 5 concelleiros que tiña antes a somente 2. O resultado é o PSDG-PSOE con 252 votos, o tería 3 escanos. Son de Manzaneda tería 234 votos, comparados cos 485 que obtivo en 2015, tería 2 escanos, e o Partido Popular tería 184 votos e 2 escanos. É dicir, Son de Manzaneda perdeu as eleccións e posiblemente a alcaldía. Máis da metade dos votos. Non consigue revalidar. Podese intuir ou avanzar ou esperar que haxa un pacto de goberno tal vez, ou como mínimo de investidura entre PSDG, PSOE e son de Manzaneda, por o mellor estar no mesmo espectro político, pero o que está claro é que con 2 non creo que goberne Son de Manzaneda. A alcaldía sería neste caso para o PSDG, PSOE sempre cando cheguen a un acordo. E creo que temos o dato de Carballeda. En Carballeda, bueno, aquí pone escrutinio 20%, pero temos bastante máis. Seguimos en 5-4, verdad, Isaac? Agora mesmo, na web do Ministerio, pon 44% dos votos escrutados. Teríamos 5-3-1. Esco consigue un concelleiro. Pois que o gráfico que teño que actualizar.
O sea que esa terceira forza que se presenta en Carballeda este ano, que irrompe no panorama, acadaría un concelleiro. Pero yo quita, neste caso, PSOE, ¿no? O PSOE, está yo quitando PSOE, efectivamente. Bueno, pues veremos a ver qué bueno, pasa. Sorpresa Manzaneda, sorpresa en Tribes. Sorpresa. En Larouco andiveron apurados. En Larouco bastante apurados, sí. Andiveron apurados co reconto. En Vilamartín tamén sorpresa. En Vilamartín temos o 100%. En Vilamartín, sí, efectivamente, o resultado está moi... Estaba moi asustado, 5-4. Cal é o resultado neste momento en Vilamartín, Isaac? Pois... mano a man. Aí, non sei para onde mirar. En Vilamartín o PSOE conseguiu a maioría absoluta con 581 votos, conseguiu 5 escanos. O Partido Popular conseguiu 4 escanos con 485 votos. E o Bloque Nacionalista Galego quedou fora do Salón de Plenos de Vilamartín con 36 votos. Tengo que decir, porque teño aquí aplicada a lei de Ont, Vilamartín, efectivamente, Enrique conserva esa maioría absoluta, pero por moi poquiños votos, porque o sea, 58 votos foi o último concelleiro que entrou polo PSOE, e con 52 último que entrou polo PP, e 42 era o seguinte, o sea que tamén 15 votos determinaron neste caso que o Partido Socialista mantivese esa maioría absoluta en Vilamartín, onde perde tamén capacidade, porque claro, de 6 a 5 e perdendo a lista de independientes, en realidade tamén hai certo voto de castigo que imagino que terán que analizar. Bueno, de castigo, nos lle chamamos de castigo, pero poden ser moitos outros factores. Claro, se volve a unir o Partido Popular ou haber menos división de voto da dereita, é máis fácil acadar concelleiros. Pois sí, pero bueno, sí que é verdade tamén que o ser circunscripción única non hai tanta diferencia de porcentaxes entre a porcentaxe de votos e a porcentaxe de concelleiros. Ok, en Carballeda que eu me asegure 5-2-1, 5-3-1. De momento sí, co 44,24% escrutado. O sea que Esco entra quitándolle un concelleiro a Mari Carmen do Partido Popular. 5-3-1. Sigue mantendo a maioría absoluta a Mari Carmen, pero o Partido Popular, pero bueno, dime o número total de votos para saber que sustos andamos. Partido Popular 255, Partido Socialista 147 e Esco 53. Aquí segundo a web do Ministerio. Claro, nós temos máis maior, claro, resultados máis elevados, pero aquí non podo facer o cálculo de Ont porque desprogramei o Excel. Bueno, regresaremos, non sei se podemos chamar a algún outro protagonista. Eu creo que deberíamos de chamar a Solarat, seguro, ¿no? O mellor tamén a como se chama, algúns desas sorpresas. Imos probar con Juan Anta na Veiga, porque verdadeiramente fixo hoxe un resultado espectacular, porque verdadeiramente, bueno, acadou dous concelleiros máis nese panorama que xa estaba copado polo PP na Veiga. Bueno, imos probar a ver se non conseguimos. Teléfono apagado. Bueno, outro que está celebrando. Imos probar entón con José Vicente Solarat a ver se conseguimos. Sí, se non tamén podemos falar, se nos estades escoitando, dioses de internet. Sí, si nos estades escoitando, nos gustaría falar con máis xente. De todas maneiras, bueno, tamén son as 12 da noite. A mí me gustaría agardar polo resultado definitivo. Eu creo que de Carballeda non pode faltar moito, non sei que está pasando con ese escrutinio. O mellor incluso temos nos datos, eu non revisei o WhatsApp dende fai 40 minutos, sabe Dios o que hai aquí, pero é o dato que nos falta en realidad. E bueno, e tamén tenemos tempo para falar cos protagonistas a partir de mañá, ¿no? Claro, porque levamos aquí dende as 8:30 tracatrá. Bueno, hoxe simplemente queremos felicitaros, darles a enhoraboa aos que entren e xa está, e como dices, a partir de mañá xa protagonistas, claro. Comezamos a falar de deberes e comezamos a falar de nova legislatura, iso, analizar todos estes datos xa con máis calma. A ver se o noso compañeiro Alex Lorenzo consigue dar con José Vicente Solarat. ¿Qué me estás diciendo? Que vamos ahora, pero hay que esperar unos instantes. Vale, pues vamos. Bueno, sí, aparte de Sonia, ¿ti qué opinas? Ti que eres editora jefa, podemos deixar as valoracións para mañá? Estaba escondida. Agardamos por Carballeda. Ven aquí, que fai moito que non ves. Séntate aí un rato, hombre.
Que está xente un pouco farta de escoitar. Nada, traía aquí un vídeo da celebración de Alfredo García. Cheguei, pero dime o técnico que non vale por WhatsApp. Entón, todo mi gozo metido en agujero. Un agujero. Eu estou mirando na web de algún xornal digital a ver se teñen resultados da Deputación de Ourense, porque bueno, aparte nun sitio como Ourense con tantos municipios pequenos, o papel da Diputación como dinamizador, como, bueno, as conferencias que ten por obras, etcétera, é moi importante, moi determinante. Entón, moita sorpresa. Ourense capital. Trives non, sorpresa, Trives e Manzaneda. Pola miña parte. Bueno, en Trives en que porcentaxe estábamos de escrutinio? Tamén van lentos, ¿no? 60%, ¿no? Más o menos. Van lentos en Trives. Pero ben é verdad que en Trives sí, teremos un 60,75%. Hai que esperar as votacións sempre, non hai que vender o peixe antes de pescalo. E que me dis de Manzaneda? Pues eso mismo, non Manzaneda a caída interesante, o sea, de ter 5 concelleiros maioría absoluta con un PSOE e un PSDG, os de son de Manzaneda se quedan con 2. Cun Davide que saiu da política e que non puido soportar o seguinte que veu. Xa non lo dicía Félix moitas veces, el mesmo dicía que ese listón que puxera Davide era moi alto. Bueno, estamos a comprobar que pagou o prezo. Creo que temos alguén no teléfono, Alex. En este caso a Solarad del RUA, ya lo tenemos a outro lado del teléfono. José Vicente. Hola, boas noites. Como estáis? Boas noites, graciñas por respostar esta chamada a estas horas da noite. Nada, estamos aquí os da candidatura pois xuntándonos alrededor dunha festa que é a Festa da Democracia e bueno, atendendo aos medios como debe de ser. É un escoito de retorno, non sei se vos influye. Sale ben? Sí, a nos non nos influye, o mellor o que está molesto falando es ti, porque claro, efectivamente estás recibindo retorno. Bueno, José Vicente, nos queremos hoxe simplemente que nos digas, que analices un poquinho este resultado e que nos digas como vos sentides, como te sintes. Bueno, hombre, moderadamente satisfechos estamos todos. Que ocorre? Entendíamos que o noso mensaxe tiña que acabar un pouco máis de apoio, pero ojalá estemos equivocados e a rúa non está tan mal como nos pensábamos, ¿no? Porque non sí que é verdad que o noso objetivo eran 3, non o acabamos, bueno, pues hai que respetar a decisión do povo. Bueno, de todas as maneiras, irrumpides no panorama político con 2 concelleiros. Deixabas a política no 2015, non sei se estou dicindo ben o dato, despois de moitos anos, incluso tamén como alcalde. Agora mesmo, bueno, estás irrumpindo de novo nese panorama, de novo no Concello, con esa persoa que está tamén en lista detrás de ti, con Alberto González. Os dous estaredes nese Concello da Rúa de novo. Bueno, supoño que a partir de aquí a traballar moito. Como se presentan eses pactos? Claro, porque supoño que o millor xa estades elucubrando un pouquiño como pode ser, como se pode chegar, como pode terminar, rematar de estar este panorama político na rúa. Claro, tedes razón, hombre. Na rúa hai segundo tempo. Segundo tempo. No, Vicente, con quen vas pactar? Veña, imos directo. Hola, son Cris, que tal? Boas noites. Eu estaba indo polas ramas, con quen vas pactar? E non te pregunto a quen votas porque xa sei. Non me ido polas ramas en mi vida. Mira, primero, el que nos diga catamarán adelante, por ejemplo. ¿Que diga? Catamarán adelante. Un catamarán. Es un símbolo, es una fuente de ilusión y bueno, estamos yendo hacia un catamarán para navegar por dónde. Que vaya a tope. Pues desde la Guillón hasta la presa de San Martiño, ¿no? Un itinerario de 55 minutos aproximadamente. Bueno. Pues dando a conocer el itinerario de Antonino, la vía 18, nuestros viñedos, nuestro paisaje, las composiciones morfológicas que hizo la naturaleza con el mono, el indio, no se va y luego pasar el tren. Vicente, ¿con quién vas a pactar? Mira, yo ya lo dije el primer día que nos reunimos. Lo que hagamos lo vamos a decidir los 13 que estamos en la lista, escuchando cada uno a quien le parezca, ¿no? Y lo único que solicitamos es que cualquier partido político, que no tenemos rayas ni líneas rojas,
que quiera hablar con nosotros lo tiene que hacer en el ayuntamiento. Nos sentaremos en la mesa 2 o 3 personas de la candidatura y el resto de la candidatura a escuchar. Que nos digan. Ti xa tes experiencia, Vicente, gobernando nun tripartito naquel momento con BNG e PSOE. Ves posibilidades en que se repita esa esa combinación? Quero matizar eso que acaba de decir. Nós somos o único grupo que invitou a participar ao BNG nun goberno onde non era aritmáticamente necesario. Cando eu gobernei co PSOE, o PSOE tiña 2 e nós 4, 6 era a maioría, e eu dixen, para facer isto hai que invitar ao BNG, e así o fixen todo o tempo. Que quere dicir, hoxe non son as mesmas circunstancias, un collo programa do BNG e o noso, pois estamos un pouco distanciados, pero xa depende deles, de unos e de outros. Cando comezan os contactos? Cando ímos saber algo? Pois non sei, a mí de momento non me chamou. O sea, as 12 da noite creo que non, O sea, non, non? O sea, non, claro. Podemos saberlo. Pois supoño que a partir do viernes ou sábado, por aí, empezarán a decir si queremos falar ou non. Non xa... No, dende logo na rúa este ano hai que falar, desta vez hai que falar. Na rúa falar. foi sempre así. Hai que falar. Desde... Eu recordo que fui o primeiro alcalde que quedou sin alcaldía, sacando a maioría minoritaria no ano 87. E entonces, pues, isto non é novedad. 18 anos, non? Estiveche como alcalde. Si, co rúa estuve en 12. 12, efectivamente. 12 anos. Que despois sí que é certo que estuve en convergencias centristas do 91 ao 95. 32 anos na vida política en total. Desde o 83. Bueno, que nos ponemos nostálxicos. Bueno, Vicente... Que non nacera, casi. Vicente, sorpresa ou non para vos, pero sí que unha irrupción cunha representación razonable no Concello da Rúa. Noraboa polo resultado e non sei se non sabemos se estades celebrando, pero que continúe. Sí, por moitas gracias. A ver, non se repito que esperábamos acabar 3. Bueno, agora estades tristes. No, que va. Mira, eu estou contenta, sabes, José Vicente, porque poderei un pouco de vidilla. Efectivamente, poderemos volver falar contigo nos medios de comunicación, hombre, que eu xa tiña ganas. Eu deixei os medios de a radio a última vez falando contigo e agora mesmo volves outra vez ao panorama político e a min, pois, persoalmente, que queres que che diga, Vicente? Eu alegro-me. Para mí tamén é unha satisfacción poderme dirixir a través dos medios aos veciños e, repito, chamádenos ás veces que faga falta e quedade con ese mensaxe. Somos un grupo moi heterogéneo, como se demostrou a primeira reunión que tuve en Cogueles o día 28 de abril, despois das eleccións xerais, que uns traían unha cara e outros traían outra. Iso o bondo rúa. Bueno, José Vicente, moitísimas gracias e noraboa. A vos, e boas noites. Boas noites. Bueno, eu creo que o que sería interesante era que conseguíramos falar con alguén do actual, do goberno bipartito saínte na rúa, non sei se vos parece, ou que xa vayamos como encamiñando para descansar. O que pasa que estamos un pouco ás expensas do que pasa en Trives, que siguen 4-5-2 con esa sorpresa, esa perda de votos do grupo liderado por Domingos, que pasa dos 7 que tiña cando gobernaba con Ati a 4 agora cando se presentaba polo Partido Popular, e esa entrada en certa maneira espectacular do Partido Socialista, que pasa de 0 a 5. Isto é como de 0 a 1000, ¿no? Chegar en cher. Sí, bastante sorprendente. E despois está Son de Trives, que tamén sube representación. Que pasa? Que temos o 60% do escrutinio. Está costando en Trives? Está costando. Parece que non actualizan os últimos datos, son das 11:38. E máis que nada resaltar o feito de que de 10 concelleiros asuma Ati máis PP pasou a 4. Unha perda moi importante de votos. Sí, aquí neste caso a fichaxe non resultou para o Partido Popular como agardaban. Temos a María González Alberto ao teléfono. Boas noites, María.
Hola, boa noite. Bueno, non sei se estades contentos, sensación agridoce, porque mantedes eses 3 concelleiros, pero, bueno, cambia a situación con este resultado na rúa. Sí, bueno, pero nos satisfeitos con o noso resultado, non só mantivemos, o censo na rúa baixou 450 persoas, co cual manter os votos prácticamente, pues, no fondo casi é subir, ¿no? Somos a segunda forza do Concello, co cual ese tamén un cambio para nós, e nese sentido estamos satisfeitos. Sí que é verdade que ao presentarse 5 forzas políticas nos xa contábamos que iba a haber unha distorsión con respecto dos resultados das anteriores municipais, e así foi. Eu creo que foron penalizados tanto o PP como o PSOE neste caso a favor do Rúa, tanto un como outro baixaron moito voto, e bon, pues, é unha situación nova. Hai 4 forzas políticas de novo no Concello, e haberá que falar de novo, claro. E que pode suceder agora? Acabamos de ter a Vicente Solara do Rúa, que irrumpe con 430 votos e 2 concelleiros. Que pode pasar agora? Vos estades abertos a negociar con él neste caso para acadar unha investidura ou un goberno de coalición? Non te podo dicir ahora mismo, porque a verdade que ainda non falamos entre nós, pero nós estamos moi claro que hai que facer agora que cada forza política se defina, e que quen fala de que non é unha forza política de dereitas, pois demostre se unha forza política de dereitas ou non é. Estamos á expectativa, no momento, bueno, nos, xa digo, estamos satisfeitos con o noso resultado, teníamos gustado subir un pouco máis, é certo, pero vamos, vendo os resultados, xa digo, tanto do PP como do PSOE estamos moi satisfeitos, e a ver como vai evolucionando, habrá que empezar a falar coas forzas políticas. E o feito de que vos conservarades os 3 concelleiros, e neste caso vos o socio de goberno, o PSDG-PSOE, perder a un, que crees que lectura pode ter? Eu creo que tradicionalmente o Rúa se foi nutrindo sempre de voto PSOE e voto PP, e así volveu a ser. O Rúa desaparecerá do Concello vai 4 anos, co cual ese voto que noutro tipo de eleccións vai, como se demostrou hoxe, ademais nas europeas, en tanto PSOE, máis hoxe máis o PSOE como o PP, pois cando chegan as municipais, pois hai que repartir ese voto nunha forza política máis, ou dúas neste caso, que había Ciudadanos, pero bueno, Ciudadanos é verdade que quedou, non quedou moi lexos, pero quedou fora do Concello, e o que ten pasado tradicionalmente co Rúa, que se ven nutrindo de voto do PSOE, o que, repito, hai que ver se esa xente do PSOE que é de esquerdas, que estou segura que xente de esquerdas que lle vota o Rúa, pois que terá que estar a expectativa pois dos pactos de goberno que pretende facer o Rúa a partir de hoxe. Muy ben, bueno, pues nada, María, te deixamos para que, bueno, celebres, supoño, cos compañeiros que estáis de celebración, e nos que xa levamos 5 horas de directo, pues o mellor tamén nos toca brindar con algo, e noraboa polo resultado, e continuaremos. Gracias. Antes de despedirme, quería vos parabenizar polo programa que fixeste hoxe, porque creo que foi unha iniciativa moi boa e que a verdade que estuvo moi interesante. Espero que se repita. Un saúdo. Gracias, María. Un saúdo, gracias. Uy, ya cortaches ahí a María, que nos iba a decir adeus. Perdón, María. Bueno, ¿qué está pasando? A mí me gustaría estar en alguna mesa de tribes, porque non han arrancado os resultados. No, seguimos igual. En Carballeda nos temos un resultado maior do que do escrutinio que hai oficial, que do 44%, que temos nos cos nosos contactillos, do 80%, e efectivamente, ESCO saca un concelleiro. Sí que é verdad que a maioría absoluta do Partido Popular se mantén con 5 concelleiros, pero perden un a favor de Odilo, de ESCO, que, como saben, é o partido, bueno, promovido por Pachi Vázquez, espazo común, non? Efectivamente, dende Ourense. É difícil que co 80% escrutado cambie. En Tribes eu creo que non imos agardarse a Tribes, chicos. Como vedes, temos aquí a Humberto que leva 12 horas e agora se ten que ir para a chantada. Mañá pola mañá pedimos papas todos. Faremos unha recopilación de todos. Mañá pola mañá xa teremos o 100% de escrutado de Tribes. Xa vos mando a Humberto e a ti os resultados. Vale, si te parece facemos un último paseo polas gráficas, porque nos quedaron super bonitas e xa... Qué obsesión con las gráficas, sí, estoy refrescando.
No, ahora, o Barco. Comezamos co Barco. Resultados, señores. Raquel. Barco, pois queda o Partido Socialista de Alfredo García con 10 concelleiros, o PP baixa 1, queda Sabina Aguado con 5 representantes no Concello do Barco, e temos un para Riada e outro pro BNG que entra e irrumpe de novo no panorama político do Barco. Eso, pois, con 100% escrutado, efectivamente. O Rúa, Isaac, topa a ti. Pois na Rúa, co 100% escrutado, teríamos como goberno saínte o goberno do PSDG-PSOE e o Bloque Nacionalista. Ui, tú xa decidiches os pactos. Aparentemente, nestas eleccións, finalmente a composición do pleno do Concello será 4 concelleiros para o Partido Popular, 2 concelleiros para o PSDG-PSOE, 2 concelleiros para o Rúa de Solarat e 3 concelleiros para o PNG. Así quedaron as cousas na Rúa e en Vilamartín resultado sorpresa porque o PSDG-PSOE perde un concelleiro, quedase con 5 e o PP a cada 4 e foi unha maioría absoluta neste caso bastante xusta que conseguiu Enrique. Imos a con Rubiá. En Rubiá, pois temos unha maioría, unha maioría non, temos un resultado moi asustado, efectivamente, temos un resultado moi asustado con respecto ás eleccións do 2015, dese 100% escrutado, podemos dicir que de 6 concelleiros que tiña o PP en 2015 pasa a 5, eses 3 que tiña o PSOE suben a 4, tamén resultado moi reñido en Rubiá. Un resultado moi reñido, non fagan caso dos datos que están arriba que pon mal, 7 concelleiros, son 9 concelleiros que hai en Rubiá, porque de feito o falábamos pola mañá, creo que é a terceira en poboación ou a cuarta de Valdeorras. Detrás de Carballeda. Detrás de Carballeda. No bolo baixan en concelleiros e máis ou menos o reparto mantense. Sí, máis ou menos o reparto mantense, baixan de 9 concelleiros a 7 concelleiros, de 6 deputados pasa a 5 o Partido Popular e de 3 deputados pasa a 2 o Partido Socialista. Gañaría con maioría absoluta unha vez máis Manuel Corzo. Bueno, encárame que digas diputados, así non son a única que se equivoca. Son concelleiros e concelleiras. Pegando yo 2 diputados a todo o mundo. Gracias por facerme boa. E bueno, na Veiga, sorpresa, gran resultado do Partido Popular de Juan Anta, que sube 2 concelleiros. O Partido Socialista de Fernando quedase en un. E neste caso, a desaparición da lista independente parece que favoreceu esta subida do Partido Popular. Achegámonos a Petín dese cambio irrumpe no panorama Raquel Bautista, a irmá do que fora outra monarquía ourensana. Vais a falar, Miguel, que nos coite isto, pero bueno. Do saínte Miguel Bautista baixa un concelleiro, eso sí, quedámonos con 5 para Raquel e o PP neste caso quedaría con 2. Con 2 concelleiros en Petín. Larouco. En Larouco o goberno sería do Partido Popular con maioría absoluta, 4 concelleiros fronte aos 3 concelleiros que obtería o Partido Socialista. Bueno, maioría absoluta moi xusta, como analizamos antes, por menos de 10 votos, conseguiu manter esa maioría absoluta do Partido Popular, a que será, bueno, eso sí, a nova alcaldesa. Nos gusta ter novas alcaldesas, non? Por representación, aínda que sexa Carballeda. En Carballeda temos un 80% escrutado e neste caso cae o Partido Popular un concelleiro que o gaña Esco e o Partido Socialista quedas en 3. Polo tanto, mantén a maioría absoluta o Partido Popular. E ímonos a Trives, como dicías, un panorama distinto. En Trives parece que ese cambio de siglas independentes por o PP pois pasalle factura a Domingo Dieguez. Estamos a falar de que de 7 concelleiros que tiñamos en ATI no 2015, agora mesmo estamos a falar dun reparto deses concelleiros. ATI non se presenta nas eleccións de 2019. Temos 4 concelleiros pro PP, temos o PSOE con eses 5 conselleiros que se fan con eles en Trives, e son de Trives que pasa a ter 2 concelleiros, pasa a ter representación de 2 concelleiros un máis con respecto ás eleccións do 2015 en Trives. Pasamos a Manzaneda, que tamén ten un resultado sorprendente.
Manzaneda sorpresa. Son de Manzaneda, que tiña 5 concelleiros en 2015, baixa ata os 2 concelleiros. O Partido Socialista de Galicia pasa dun concelleiro a 3 concelleiros, e o Partido Popular pasa tamén dun concelleiro, pero a 2 concelleiros gaña as eleccións ao Partido Socialista. Efectivamente, un cambio de panorama, como estuvemos antes a comentar, pois grande. Bueno, podes volver a nós. Eu a verdad que o que sí que me dá pena, estou mandando WhatsApps aquí como unha loca, saber que pasa na Deputación. O sea, non me gustaría rematar esta conexión sin saber que pasa na Deputación. Aquí unha fonte fiable podería ser Miguel Bautista. Podemos tratar de chamalo en plan de, aparte agora que chamei rei, o mellor, sabes, ni nos collo o teléfono, me están contestando un WhatsApp. Ai, Dios mío, que emoción. Nin idea, me dicen, bueno, mal. Pero tomeime a liberdade de facer un cálculo preliminar que ten bastante pouca fiabilidade. As túas liberdades nos apasionan. Porque falta ainda bastante voto por escrutar na provincia. Bueno, é un proceso moi laborioso e agora non hai tempo, pero andaría a cousa bastante xusta. Sí. Andaría a cousa bastante xusta. Bueno, mellor é un dato que non saberemos ata mañá. Sí, es que estaba eu a dicir que estaba pensando que seguramente este dato tenémolo, pero na madrugada, porque non sei eu seguimos rematar aquí sabendo dato. Estamos tentando chamar a Miguel. A Miguel, non recibe WhatsApp. Uy, bueno, Alex está conseguindo contactar con él, polo que estou escoitando por detrás, así que imos tentar falar con él agora en directo. A ver se nos bueno, polo menos acabar, porque eles probablemente teñan datos, sí. Proxección de provinciales, eu sei, bueno, creo que está na sede do PSDG-PSOE en Santiago, e nos di que entonces o mellor tiña máis datos que nos non temos. Bueno, temos que agardar para ter esa... Estamos a dicir que bueno, que sí que está, pero que non sabe. Que non sabe, aquí... que non pode aportar moito máis. No, así que nada. Queremos sabelo todo antes de irnos. Chicos, nos temos que despedir, o que... Témonos que despedir. Aparte, é que Facebook limita os live a non sei cantas horas. A 24 horas. Jo. Ainda non o cumplimos. Bueno, hai que poner aquí liteiras, ¿no? En plan, bueno, que tal a xornada? Isaac, como te atopaches? Ben, a verdade que ben. Manexando... Tú estás chupado. Teño a cabeza chea de números. Xa só penso con números, pero eu creo que podemos chamalo noutra ocasión, Bueno, hombre, podemos, de feito creo que nos vai a xubilar a ti a mí. Sí, témolo moi difícil, con esta xuventude que ven pegando forte. Alex, ¿tú qué tal? Bueno, ha sido una jornada larga, agotadora, pero bueno, una nueva experiencia y un proyecto pionero en la comarca de Valdeorras. Puede que tuviéramos nuestros errores, pero que la gente lo sepa perdonar, porque están viendo algo que nunca antes se había visto en la comarca de Valdeorras. Se ha visto unas felicitaciones de los propios políticos y de mucha gente, y para los que no nos han felicitado, pues bueno, que sepan que han visto algo histórico en la comarca de Valdeorras. Dios, histórico, cómo nos gusta. A mí me gustaría que entrasen ahora que nos íbamos a despedir tanto José Manuel como Sonia. Deberían. Marco, te temos no corazón, Susana tamén, que foron parte do equipo e que estiveron manténdonos aquí. Ainda están mandando vídeos, ainda están comprobando, están metidos nesa actualidade, porque eu creo que hoxe imos soñar todos con estar retransmitindo. Esta retransmisión, bueno, vou a traer aquí a los sí, porque como non os traías das orellas non van a entrar, eso xa o sabes. E o mellor cando abras a porta xa marchan correndo. Voy a matizar el comentario que he dicho, no nos han felicitado, me refiero a un par de comentarios despectivos que he visto en las redes sociales, no me refiero al resto de la gente, quiero matizar mis palabras, claro, me refiero a los comentarios despectivos, no al resto de la gente. El sueño ya afecta a todo el mundo, llevamos aquí desde muchas horas, vamos a decir mejor. Muchas horas. Bueno, que de otra forma tamén non se pode facer. Bueno, tamén moitas gracias a... Quiere entrar Juan Anta, perfecto. Si es Juan Anta, efectivamente vamos a hacer entrar a Juan Anta. Bueno, y yo puedo aproveitar, tú que estás así, colega de Juan Anta, para... la radio te van a dejar entrar. ¿Estamos en directo, no? Estamos en directo, sí. Estamos en directo. Estamos en directo e imos despedir case xa o programa co sonido ca voz de Juan Anta. Moi boa tarde, non, moi boa noite xa, Juan Anta. Moi boa tarde, graciñas por entrar en directo. Hola, boa noite. Enhoraboa, tócanos dicir.
Bueno, moitas grazas. Home, claro, efectivamente, a nosa noraboa con ese resultado, 2 concelleiros máis que entran a formar parte desa representación que xa tiña maioritaria o PP no Concello da Veiga. Sí, a verdade é que un gañar na Veiga un 6-1 é un resultado moi importante, o que nos dá a seguir traballando. Efectivamente, Juan Anta está na Veiga. Entón, Juan Anta seguimos tendo os mismos problemas con él que todos os días que chama esta radio. Juan Anta, tes que chamar desde un fijo e estarte ti fijo, por favor. Claro, é que ese é o problema. He colgado porque se fue todo. Mejor que vuelva a llamar. Nada, bueno, pues vamos a intentar, Pero darle las intentaremos mañana a ver si conseguimos hablar con él. Efectivamente, moitas veces cando intentamos falar con Juan Anta, pois pásanos o que acaba de pasar, que está de viaxe porque é unha persoa que se move moito, que traballa moito, ou que, pois iso, que tamén combínase o feito de que está na Veiga, que, bueno, as comunicacións moitas veces pois fallan. Nada, pois trasladar a nosa noraboa, efectivamente, polo que estábamos a dicir, porque rompiu outra vez de novo por esa segunda vez no panorama da Veiga. É outro dos resultados que eu tamén creo increíbles, porque na Veiga o color tende máis ir o vermello co azul e é todo un logro. Neste caso, Fernando Fernández, pois que quedase con unha representación dun concelleiro e Juan Anta faise con esa maioría aplastante absoluta nesta segunda vez consecutiva que se presenta a estes comicios. Así que dende a radio, dende o streaming, dende todo, porque se estamos dende todo, dende aquí trasladamos esa noraboa porque verdadeiramente hai que facelo así. Bueno, estábamos a despedir o programa, pero claro, agora mesmo temos a protagonista. Bueno, é que sobre todo, Raquel, déixame tomar a palabra despois grazas por... Onde está o teu marido? Que non sei onde está. Creo que non vai a entrar. Vou ter que ir buscalo por unha orella. Que non lle apetece. Gracias, Isaac. Gracias, Alex. Gracias, Raquel, Humberto e a rechicha esta que está aí fora tamén. Moitas grazas, que me meteu neste lío a televisión. Cantas veces a maldiciches hoxe? Oxe, a verdad que estou cansada, moi agradecida a todos, aos nosos ouvintes, aos nosos espectadores. Sabedes que hai parabéns desde todos os sitios del mundo mundial. 100% Carballeda. A ver. 100% resultado de Carballeda. Pero non nos deixes despedir o programa, que queremos marchar para casa. Estaba dando los agradecimientos. Cristina de la Torre. Había dicho que nosotros en unas horas volvemos. Cris, que no quiero que vuelvas más. Cristina de la Torre, yo ya había despedido el programa, pero bueno. Uy, perdón, pero solo deixa de meteros de Carballeda, ¿sabes? O sea, le vamos aquí cantando. Humberto, dame moita pena. Bueno, Humberto lle dice que asomou pola ventana. Asomou. Jefe, hai alguén chamando por teléfono, non cogemos el teléfono, ya solo metemos os dos de Carballeda, que creo que Esco perde. Esco perde finalmente ese concelleiro. A Carballeda. Eu creo que sí, o que pasa é que aquí non teño a proxección porque son 667 votos. Alguén pode dividir 667 entre... Que ha formulado este. Es que lo cambié aquí, 667 votos. 227,97. Bueno, non sabemos si perde o concelleiro en Carballeda. Claro, temos os datos. Pregúntale a José Manuel si sabe o dato de Carballeda, si Esco perde ou non o concelleiro. A maioría absoluta non cambia, continúa a maioría absoluta do Partido Popular con Mari Carmen González, E que a estas horas seguimos co 44% escrutado a nivel a quen vas chamar? Mari Carmen González, a Mari Carmen González. Xa que nos fixo estar aquí hasta unha casi da mañá. Pues como nos poníamos a chamar a Tribes, podemos estar aquí hasta las... No. En Tribes seguimos igual, PSDG 5, PP 4, Mareas 2. Estabades vos despedindo e vos interrumpín. Que mal momento para interrumpir. Que se os sei non digo nada, estales aquí. Oye, Alex, eu quería despedir coa canción de Que Dios reparta fuerte outra vez, pero me falta lo más importante. Me falta el ordenador. Teño división de 677. Ay, sí, me lo pasa este chico é o único que está traballando a estas horas. A ver, entonces, 667 entre 11. Entre 11. Son 11 concelleiros en Carballeda, ¿no? Son 9. Ah, son 9, perdón. Vale. A mí me parecendo moito. Son 9 concelleiros, sí, efectivamente.
E entonces, canto sería o sétimo? O sétimo... O sétimo do... O 667 entre 7, canto sería o sétimo? Un segundiño, espera, 607... Parece que hubo aquí unha movida. Unha movida. Quen temos? Temos alguén? Temos a Mari Carmen, meña. O mellor só sabe Mari Carmen e deixamos... 96,71, bueno, sí, pero... Da igual xa, non. Temos que aproveitar que temos outro lado do fío telefónico a Mari 96, Carmen. pois o mellor por un voto entra Esco. Imos a ver, a que nos diga Mari Carmen. Boas noites, Mari Carmen, que tal? Boas noites, aquí estamos, todavía... Pois eso, ultimando divisións para saber os resultados exactos. Pois estamos igual, pero se escrutou o tempo. Como tardes tanto en contar en Carballeda? Que pasou? Porque pasou nas europeas, parece que diron algo de traballo, porque unhos votan... Bueno, creo que foi o lío... Porque cada un vota quen quere, claro. Bueno, pero temos a dúbida. Entra Esco ou non entra Esco no Concello de Carballeda? Sí, según os datos que me pasan, temos nós supermayoría absoluta, con 6 concelleiros, 2 o PSOE, que perdeu un, a favor de Esco. A favor de Esco. Ah, porque o noso dato que tiñamos era 5-3-1. No, 6-2-1. 6-2-1, ok. Datos de primeira mão, así que... Datos de primeira mão proporcionados pola alcaldesa Saínte, podemos decir entrante tamén, non? Claro, Saínte entrante. Saínte vai volver a entrar. Pero, a ver, que non fixen eu a lei de ON, non a fixen eu, pero que é o que me contan aquí os Te la chivaron. Me la chivaron. Bueno, o que pasa é que nos estamos dividindo os vosos datos totales, que son 667 entre 7 concelleiros, e nos sale 96. E Esco ten 97. Pois esperade, porque a min non me... Aquí está el último minuto. Concretamente ten 96,714. Votos non. Votos non pode ser. Sí, porque é 677 dividido entre 7. Ah, vale. O sea, que estamos aí, que sí que no, ¿no? Si necesitan... Que sí que no. Pero logo, que datos tedes vos? Nos temos 667 votos o Partido Popular, liderado por Mari Carmen González, al aparato, 227 o Partido Socialista e 97 Esco. Temos os mesmos datos? Non sumei. Era o que me iban chivando os compañeros. O sea, que te estamos dando primicia. Ás 12 da noite, 12:30. Bueno, probámonos a casa. Me estáis dando primicia. A mí me chivaron 6-2-1. Bueno, en todo caso, a maioría absoluta garantizada e un 4 anos máis á fronte do Concello, non, Mari Carmen? Pois sí. Satisfeita? Pois deste longo período, pois bueno, é moi gratificante unha nova maioría absoluta. Moi gratificante, bueno, que se sinte moi ben, co equipo está moi contento, que agradezco a todos os compañeiros o esforzo desta campaña, agradezco, como non, os veciños de Carballeda, que unha vez máis renovaron a súa confianza no noso equipo. Bueno, é a primeira valoración o que me sale do corazón, non? Queremos tempo de facer unha valoración máis detallada, pero bueno, en principio eso, que despois de 28 anos ao frente da alcaldía, de seguir renovando unha maioría absoluta, pois é moi gratificante, tanto para min como para os compañeros que están aquí todos contentos. Bueno, pero tedes a deputación pelada, Pois vos aseguro que non coñezo datos provinciales, de verdad. É que no Concello de Ourense gañaba antes, vou a actualizar aquí, gaña o PSOE. Entón, bueno, falaremos máis, non, Raquel? Hombre, tenemos tempo de facelo, pero nos quedan 4 anos. Agora mesmo que toca felicitar a Mari Carmen por esa revalidación desa maioría absoluta. Mari Carmen, estábamos a falar de 28 anos e moitos máis, claro. Bueno, en principio 4 máis. 4 máis, en principio. Teño que dar en directo, Welcome Tribes, 81% escrutado. O Partido Popular recupera un concelleiro, están 5, o Partido Socialista 4, Mareas Locais 2. Ah, bueno, pero sumarían PSOE e Mareas Locais. En Tribes non, bueno, Mari Carmen, non te vou a facer aquí analizar a política, pero que quería dar o dato porque acabo de velo, que, bueno, perderon bastante coa fichaxe de domingo. Xa,
Bueno, faremos me estades adiantando datos, pero que non teño ningún. Entonces deixaime reflexionar, por favor. Non a volvas tola. É que Cristina de la Torre recibe os datos e así como recibe solta. Que en suma realmente non me diu. Parece que hai un voto aí en danza, non sei. A ver que pasa. Bueno, Mari Carmen, noraboa, moitísimas gracias por responder esta chamada. Muchísimas gracias. Un saudiño. Un saludo, chao. Picos. Bueno, se pone calentito Trives, ¿eh? Vamos a despedir. Tenemos que despedirse. Si estamos esperando a que gañe Trives. Pero antes de despedir, un apunte. O Partido Popular... No, último. Ya marchamos. Que pavo, como se nota a idade, tío. Para deixalo así, que a xente se quede intrigada. Dalle. O Partido Popular está a 14 votos do Partido Socialista. Onde? En Trives. O Partido Popular 14 votos do Partido Socialista. Podería significar unha maioría absoluta do Partido Popular. Así o sea que Trives, como sempre, deixándonos así coa miel nos labios. Deixámoslo con Trives. Mañana te lo cuento. Además, ¿cómo nos despedimos, jóvenes? No sé. Cantando, en plan de habla, pueblo, habla. Humberto, gracias tamén, ¿no? Benvido, te esperamos, podes virte para aquí, sabes que todo... Eu creo que Humberto non volve. Non volve, Marco. Humberto non volve aquí. Dice que non, que a cabeza. Bueno, ahí estamos con música. ¡Oh, gracias! Bueno, nos despedimos con Dios reparta fuerte. 4 anos, señores, estaremos vixiantes. Os que entraron a cumplir. Y equipazo, qué guay, mil gracias. Humberto, sale ahí en cámara. Ale. Bueno, boas noites Valdeorras, boas noites París, que nos estén vendo de Francia. Efectivamente. A tope, dende Ourense. Desde Madrid, desde Oviedo, desde León, desde Astorga. Desde Astorga xa sabedes que... O sea, podemos hacer la ola. Sí. María, un beso. A todas las Marías. Bueno, subimos ahí a Dominales Carmiña. Raquel. Mañana más en Onda Cero. 12:35 minutos de la mañana, 92.0 FM. Dentro de 12 horas vuelves a volver con esa sintonía. 12:35, acuérdate. Os la meten y no os enteráis.